espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola xentiña, benvidos a un novo episodio da Caixa Negra da Nostromo e ese podcast de cine maravilloso o que vos deberíades de suscribir se puxeches este inverno, os Xogos Olímpicos de Inverno só porque te emocionas cando Xamaica saca o bobsleigh, non? Porque te acordas da peli esta mítica de Disney da Caixa Branca dos xamaicanos, non? Que se lanzan aí con estes cohetes trineo baixando parques acuáticos conxelados. Hoxe temos un programazo, xe vamos falar de a radio no cine, non? Ese medio que precedeu o podcast, este medio que tanto amamos e que tanto practicamos, e para iso hoxe contamos cun convidado de excepción. Hoxe contamos con Dani Maverick. Un aplauso para Dani Maverick, rapaces, de eso que merece aquí, de ben, aplauso triste de podcast, non? De aplauso, subtítulos, aplauso. Oi, que bo, non sabía que se podía facer iso en Discord. Hostia, ese non secreto que tiñamos. Maverick. Por favor, podemos empezar a meter... Non lle digas que van a empezar a usar ruidiños durante toda... Pero, por favor, non dicen nada. Hai lo de risas enlatadas. A ver, Dani, queremos pero vedes como era o experto. Esto, por eso traemos a xente que saiba máis que a nós pa que nos hace este, hostia. Este era mellor non sabelo, Este é o que máis ese é o que cando vou ver os datos, non, do podcast, é o que son. Ese é o que poñen os DJs cutres nas bodas cando non saben como cambiar dunha canción a outra. Bueno, para ti que estás escoitándonos no coche, non é que o camión de atrás che este dando luces, é que descubrimos os efectos de son aquí do Discord. Estamos copetamos, Bueno, excelente inicio de programa, rapaces. Dani Maverick, molaba falar de hostia, ese son, tío, hai que usalo. Se volvemos a falar de Precious ou dunha destas pelis megadrama, non é a rapaza tiña asida. O 1 de abril, 2 horas dese son en bucle. Bueno, Dani Maverick para mí un convidado moi especial porque Dani Maverick é máis eu coñecémonos desde hace moitos anos, non? Aquí Dani Dani conectamos, conexión aquí, no, transfronteiriza de Galicia, o que estamos conectando con el a provincia de Alicante, non concretamente, pero eu coñezo a Dani porque viviu na Coruña moitos anos e ali os nosos camiños radiofónicos se cruzaron en Quack FM, non? Botamos moitos anos en Quack FM, en esa maravillosa emisora da Coruña, onde demos os nosos primeiros pasos neste medio. Ali el xa comezou a facerse un experto nestes temas de cine con ese proxecto que tanta xente ainda recorda ali na emisora, que é o de BSO, non? Un programa aquí presentado por Dani, especializado en bandas sonoras. E teño que dicir, Dani, que para min foi un programa importante, BSO, ata certo punto inspirador para facer a Caixa Negra, no sentido de que eu, ata que descubrín BSO, eu tiña escoitado a xente falando de cine na radio, pero sempre moi gafapasta, sempre moi desde o punto de vista técnico, moi ortodoxo, e BSO é a primeira vez que eu escoitei alguén falar con paixón de cine palomitero, non? Que é o que un pouco que facemos aquí, e me molou moitísimo, non? Tamén participou noutras cousas en Quack FM, como no proxecto de American Radio. E despois no mundo xa cinguíndonos o tema do podcast, actualmente ten dous proxectos, se non me equivoco. Un é en clave de soundtrack, na que recolles un pouco o que facías en BSO en Quack FM, ainda que máis de forma máis monográfico. E tamén en Podcaster al Desnudo, non? Que é
eu chamaríalle un metapodcast o mellor, non? Porque é unha cousa curiosa, un podcast sobre o mundo do podcast, non? Sí, básicamente. Que a día de publicación de este episodio, yo no sé si ya habremos publicado una entrevista con vosotros. Que Uy. está ahí Nosotros. Maravillosa sí. entrevista, sí. Pasámoslo moi ben nesa entrevista, así que estade atentos, botade unha ollada a esos dos proxectos, en especial a este último, non? A podcast Probablemente a entrevista máis larga que teña Maverick de súa lista de entrevistas. Probablemente afectiva. Coño. Que sí, que es esa, la más larga. Ya está confirmado. Maravilloso, moitas ganas de escoitala, non así os nosos ouvintes que din si home. Non me chega a min con... Yo solo puedo prometer y prometo que Paco no necesita tantos spoilers como os podéis imaginar. Moi ben. Pois moitas gracias por vir, Dani, moitas gracias por estar aquí de convidado hoxe, un membro máis da tripulación da nave Nostromo, pero que tamén ten os seus tripulantes de sempre. Temos aquí a Paco Cela. Como estás, Paco? Bueno, pois aquí no fallado da miña casa familiar, que podría ser un zuno no que secuestrar a alguén nos 90 a cambio de cartos e darlle un bocadillo, pero que hoxe, se o subes a algunha plataforma de alquiler, andará nos 800 euros. Quen nos este vendo por Spotify ou por YouTube verá que realmente ten pinta de estar secuestrado, non? Esa única bombilla que debe haber nese fallado está aí aguantando moito, está aí a Osram a tope, non? Esa bombilla pagouse en pesetas. Esa bombilla pagouse en pesetas. Con esa bombilla estudiei selectividade. Esa voz que escoitastes agora é a de Fuco Lobán. Como estás, Fuco? Que tal, chavales? Eu quería decir que, Paco, é un lugar onde secuestras a xente random e lle das uns bocadillos e tal. Vou preguntar, tendo en conta de onde eres ti e tal, se é que acaso abriches un albergue no camiño de Santiago ou algo así, porque hai xente que monta en lugares moito menos apacibles e acolledores, teño que dicir. Como a calle Salmón. Sí. Xa non aparco ali, tío. É imposible. Desde que o chivamos, todo o mundo aparcalo. Xa non hai sitio nunca, teño que ir a casa de Cristo agora. Bueno, eu estou encantado de estar un día aquí con noso convidado, con os meus compañeros pais, como vedes, que nos esteades a ver. Hoxe estou noutra localización. A min gustaría inaugurar un concurso que se chame Desde onde emitirá Fuco hoxe. O próximo día tal vez sexa desde unha lavadora. Estou na lavadora. Bueno, claro. Dentro, evidentemente. Dando voltas o tambor. Claro, aquí se di moito que agora, que as novas tecnoloxías, un pode gravar un programa de radio desde a súa casa. Fuco tomou uno de forma extensiva. Na súa casa, no sitio da súa casa que sexa. Non cada día no sitio... Sabes, cando che regalan algo en broma, o deixas por aí tirado e o descubres anos despois. Vamos enseñar algo moi turbio que acabo de encontrar mirando para a banda de cousas que teño aquí no escritorio, vale? Alguén en algún momento dado me regalou unha pirola que ten... A ver, está mostrando unha pirola agora mesmo de goma, o para que por favor, por producción. Esto igual que no hentai, sabes? No, esto que saibades que isto o vou ter que pixelar en postproducción. O raro non é que sea unha pirola. O raro é que o logo da pirola está coas letras de Disney. Rocking Dong, chámase, Xa sei que non ten nada que ver, pero acabo de acordar do alargador de penes de fabricación sueca de Austin Powers. No, eso no es mío. Su libro, yo y mi alargador de pene. Encántame o de fabricación sueca, ¿no? O sea, ¿qué necesidad debería de especificar eso, ¿no? Antes de que chegara Ikea, un pouco. Bueno, por rematar a rolda de presentación, eu son Fer Liñares. Encantado deste tema. Antes de Fer, presentamos unha pirola. Sí, claro. A ver, primeiro Deus e despois os santos. Quero dicir, quero dicir, vai un pouco por tamaño, non? De isto, e a que amosaches, pois, home, un fai o que pode, pero non chego a ese nivel, non?
Ai, Dios. Bueno, radio no cine, non? Xa que aquí Paco amosou unha boa antena para coller aí Radio Pirenaica, pois radio no cine. Vos erades de, claro, aquí Dani máis eu, pois temos moita historia, non, na radio local na Coruña, moi fans da radio. Vos erades de radio, rapaces? Eu son fan de Verbena FM e de Radio Nogais, ao traveso do Verbena FM espectacular. Estou encantado de que alguén mencionara neste programa. Eu cando vou a Radio Lugo, Nogais ao traveso do 107.0 da FM. Por algo será. eu teño Ten unha das cuñas de radio máis machista e ofensiva que podes escutar na actualidade, que é algo así como: o que a tua noiva che pide e tú non entendes é un capricho, que che toca a lotería é azar, que non sei que, pero que nos escoites non é nin accidente, nin azar, nin capricho. Radio Nogais, por algo será. Hostia, pero pareceme espectacular. Bueno, eu alégrome que fagas esa pregunta, Fer, porque a verdade é que eu a radio asocio a moito a xente así, a xeración dos nosos pais e tal, a cheiro a café pola mañá, a ir no coche, sabes, ese tipo de rutinas mañaneras. Para min a radio é sobre todo eso, ata que eu empecé a medrar un pouco e teño que recoñecer que a partir da miña adolescencia, idade joven adulto, a miña emisora favorita foi a de música country do GTA San Andreas. Teño pasado máis horas escoitando esa emisora que probablemente calquera outra emisora do mundo real. Hai a dicir que somos moi fans todos de Radio Fene. de Radio Fene, sí, por suposto. Bueno, de Radio Fene a tope, claro, por suposto que sí. Topísimo con Radio Fene. Por suposto que sí, por certo, nesta localización na que estou hoxe teño a uns 3 metros de min o noso diploma, se queredes que o poña en pantalla. Ainda non nos enseñamos nunca. Sí, subímolo a Instagram, non? Bueno, pero aquí, sí, pero en programa non. Bueno, pois veña, é tan bo momento como outro calquera, non? Dalle amos aos teus Fuco. E mentres tanto conto o que me pasa a min con radio, con que Verbena FM, non? Hai un momento cando eu vou a Lugo polas mañás que vou escoitando Cadena Ser e chega un momento aí na que perdo. Mira, aí está Fuco. Ole, Festival de Podcast, Premio Mellor Podcast Conversacional. Isto é verdade, isto pasou, quero dicir, deronolo premio, non é como Homer Simpson cando rouba o cousa o premio este decorado porque non levou ningún, non? Sí, isto era certo. Bueno, pero que che pasa con Verbena? Que deixo de coller Cadena Ser e métese un pouco, a nada que mova o dial, métese un pouco Verbena FM, non? Entón, empezo a escoitar xa interferencias e de repente cámbiame automáticamente o coche a seguinte e me cambia a Verbena FM. Entón están aí en plan de non sei que tal, el caso Ábalos, tal, non sei que, non sei cuánto, problema de repente ella quiere un pedazo e yo le digo que no. É unha auténtica maravilla. Con Radio María, tío. Eso pasaba sempre con Radio María. Ti podías ir conducindo o coche escoitando calquera emisora que che apetecese e de pronto pasabas unha certa serie, non sei, de vales e montañas aquí de Galicia e empezabas a escoitar rezos polo medio, era todo como moi turbio. Eso foi unha emisora do poder. Debe ser a única emisora capacitada para sobrevivir ao apocalipsis zombie, porque se escoitan calquera punto de Galicia. Eu, antes de que nos metamos co tema radio e cine, quero facer énfasis na nosa adolescencia e anda ya cando íbamos ao colegio No, encantábame, tío. Y es que anda ya, pero el original, no sí, lo que se vieron después. 2000ero, anda ya 2000ero, noventero. Sí. O de chama alguén a túa novia facéndose pasar por un chico super guapo que vive no gimnasio que quer ligar contigo, ese anda ya. Pero era ao revés, chamaban o mozo, non? No, pero había cambiando, tú chamabas por teléfono e dicías, teño unha novia tal ou teño un novio tal. Eu, de feito, acórdome que hasta houbera un capítulo de lesbianas, de unha chica que chamaba por a súa novia. Pois eu sempre escoitei con fulanos, que caían todos en riba, tío, que non era unha vergüenza, era terrible, tío. Sí, era espectacular. E en tu casa ou en la mía, porque de sexo hablamos todos. Vos alguna vez escoitaste ese programa? Un programa de sexo dos 40 principales,
Sí. No, ese no. No, eso non o coñezo tampouco. Sí, aí descubrín eu o que era o sexo oral, porque... Pero tranquilo, vou non apuntar na miña pirola. Sí. Aí unha pirola No, pero- teléfono, pero, non? Ese tema de ir escoitando a radio ao cole, teño que dicir que non sei o que é, porque eu tiña a desgracia de vivir diante xusto do Unha meu desgracia tola. do cole. Entón era horrible, porque a vez isto non hai de creer, sei que é difícil de creer en min, pero sempre chegaba tarde a clase. Entonces todo era así como moi incómodo. O sea que literalmente hai uns metros. Sí, literalmente, e o mellor é que a miña irmá xemelga, que iba na miña mesma clase, no meu mesmo curso, chegaba como 15 minutos antes que a min. Entón eu petaba na porta e dicía, pódese pasar, e o profesor miraba para ela, miraba para min e dicía, non podo entender isto, porque vivides xuntos, non? Porque pagas un colexio privado. Non, isto sería unha Explicaballe falta. que a miña vida familiar era moi complicada e que non había que dar explicacións na aula. Había xente que como Foucault sempre chegaba tarde e sempre estaban separados, había xente que pensaba que Foucault era Ramma, sabes, de que ás veces se transformaba en rapaza, non? Dicía, ai, mira, hoxe é Fuca aquí, non? Pero dicía antes que en tu casa ou en la mía descubrimos que era o sexo oral cando era así un rapaz, porque eu pensaba que era chamar por teléfono e dicirse guarradas o sexo oral, ata que ese programa non me sacou as dudas, non? Eu descubrín o que é sexo oral nese programa porque un día fui un espectador e o presentador Bueno, pues non contaba eu co que me chuparon, Claro. oxe, pero Vou facer unha confesión moito máis triste que a de Fer. A primeira vez que eu collín, porque na miña casa sempre se comprou el jueves, la revista que sae los miércoles, ahora compro eu, pero cando era novo compraba a miña nai. E a primeira vez que ya collín, en plan, a ver que isto, que ademais acórdome que era un número no que hacían, bueno, descaradamente dicían que a filla de Isabel Sartorius era filla do daquela príncipe Felipe, e puñan unha fotomontaxe supercutre, que era un bebé ca cara do actual jefe del Estado, e botando un ollo aquela revista, ou era un neno pequeno, e veía moitísimas veces a palabra follar. Eu non entendía que cojones significaba follar. Estaba vendo por todas partes, non sei que, follar. E o primeiro que a miña mente fixo, claro, clic, dixen, claro, follar debe ser pasar as páxinas as follas do libro. Follar, eso debe ser follar. moi ben. teño que decir que a mí de pequeno reñeron por andar lendo no jueves e eu era, pero se son dibuxos. Claro, é un TV, ou non? Que diferencia hai aquí de... Estaba ao lado do Asterix e estaba dibuxado. Eu non vía malicia ninguna. Non entendía nada, pero era dibuxos. Bueno, pues pasamos a falar, Vale. se queredes, entón, de películas relacionadas co tema radiofónico, películas que ou ben van da radio en sí, ou películas nas que o mellor non vai a trama exactamente da radio, pero que sí que hai un locutor de radio que ten peso na trama ou que polo menos é un personaxe destacado. E vamos a empezar por Foucault, que nos traes hoxe? Pois xa había a escaleta, porque claro, vale, traemos un auténtico peliculón. Traio vos, a ver, a quen daqui lle gusta a Grecia clásica, arcaica, ou o período ese así de la Ilíada e todo isto? Nadie, non? Pois que, jódete. A Indiana Jones na última, que casi queda ali a vivir. É verdad, gran momento da película. Bueno, pois, que vos diría, o sea, que pensaríades se vos digo que hai unha versión da Anábase de Xenofonte, que é un poema, penso que é un poema grego do ano da puta polca sobre uns gregos que lles deron po pelo nunha batalla en Persia. Algo que me recordo que está pasando, por certo, agora mesmo no mundo actual. Pois se vos digo que hai unha adaptación deste relato, deste poema clásico grego, que en vez de ser dous exércitos que se dan de hostias na antiga Persia e un deles é derrotado, ten que fuxir a través dun territorio perigosísimo ata volver a Grecia, pois algún avispado dixo, vou facer unha película desto, pero en vez de gregos van ser pandilleros en Nova York. Entón, no ano 78, creo que é, fixose unha película que se chama The Warriors, que basicamente é iso, é unha historia de supervivencia e fuxida a través de territorio hostil duns pandilleros que teñen que volver ao seu barrio desde unha gran reunión de pandilleros de Nova York na que algo sale horriblemente mal, sin querer spoilear moito o que é, porque sei que Paco vai spoilear dentro de 5 Non minutos. tiña un pouco de posapocalíptico o rollo. No. No, eso é bonito da peli. É futuro distópico. Pero non é. O sea, é futuro distópico, pero non é posapocalíptico, Sí, non? No, futuro distópico estamos hablando de 1997, que es otra película diferente.
Sí. Pero esta no. Que Esta ten vibes es, parecidos. esto es de la época, digamos, de la época como tal. ¿Qué pasaría si realmente en toda la ciudad de Nueva York estuviera lleno de bandas y cada una a su estilo? Pero non xoga con futuro cercano. Eu pensaba que No, xogaba con no, iso no. de... O que pasa é que ten según unha estética tan Wikipedia, forzada el fin que está ambientado acaba en sendo futuro posapocalíptica. Aquí, Pois eu sempre lo Paco, interpretei como Paco, que era ¿qué? la actualidad. Paco e a Wiki, Primeira frase de Wikipedia, Paco e a Wiki dame razón. según Wikipedia, el filme Diredes está que- ambientado en un futuro distópico de Nueva York. Punto. A ver, Ten que ver esta película ca... es que yo radio. más Bueno, que es- futuro distópico lo llamaría realidad distópica, ¿no? Porque sería Puede ser. el sentido de ese grupo de bandas, tantas bandas que hay en esa ciudad y que pasan esas cosas, pero no un futuro como tal. Perdón. Eu teño que dicir que simplemente cando vi a película vina fará como xa debe facer uns 15 anos ou así que a vin, acórdome que a vin estado na universidade e tal, xurobos que en ningún momento interpretei que eso non fora a nosa realidade, simplemente que pois que nunha zona especialmente dominada por pandillas, que dicir, non ten nada máis alá da estética que che faga pensar que non pode ser, digamos, o mundo real. Bueno, eso basicamente é un grupo de pandilleros, os Warriors, que teñen que fuxir desta reunión que sae mal e para volver á súa casa teñen que atravesar a través de outros barrios controlados por outras bandas distintas, tamén son bandas como moi tematizadas, incluso por xénero, porque hai unha banda que son solamente tigas e tal, e a radio que pinta a radio nesta peli? Pois a radio pinta o mesmo que pinta na última peli de John Wick. Non sei se vos acordades que tamén hai unha DJ así que vai contando en tempo real. Pois este é parecido. Na radio, o sea, na película escoitas unha emisora de radio que leva unha DJ e no medio das cancións e tal, na locución, vai introducindo mensaxes crípticas hostís para guiar o resto de pandilleiros cara ao lugar no que están The Warriors. É dicir, ten como un papel narrativo, pero a vez é como unha ameaza constante que está pairando sobre os personaxes ao longo de toda a película. Eu a verdade é que unha película que no momento cando vin que me gustou moito, recordoume ademais un poquinho que dicía antes Maverick de 1997, porque efectivamente teñen unha estética moi parecida. Eu xa daquela época xa estaba flipadísimo con John Carpenter, estaba así como un pouco no meu pic con él. Entón, con esta peli foi como, joder, oye como así a estética que me mola de Rescate Nova York, dalle unha volta, é unha película moito máis coral, porque é a mítica peli da que os protagonistas realmente son case toda a banda, ten o mítico rollo de que vai pasar, quen vai ser o próximo en ser capturado ou en desaparecer, tal. Era así un toque, a verdade é que a min gustoume moito. Pero un pouco porque é película do seu tempo. O sea, unha peli... Sí, é unha película 79, moi setentera. E o malo ten unha cousa que me fai moitísima gracia, que eu creo que se parodiou hasta nos Simpsons ou así, e ten unha escena así que na final da peli que se está buscando e retando e que empeza a dicir Warriors, que ten unha botella en cada dedo, unha botella así de vidro baleira, entón está petándose en plan percusión maligna, Warriors. O que máis teño marcado da peli. Esa unha peli que me gusta moito. Esa escena é seguramente a máis famosa da peli, que é referenciada en moitísimos sitios, e sempre sae nos rankings de mellores escenas improvisadas. Porque o das botelliñas non estaba no guión, foi unha cousa que un elemento que meteu o actor, sabes, de verdade, pois quedou un acierto, sí. Quedou moi ben. Eu creo que esta película debémola de ver todos, non? Non sei que opinades dela. A min flipame as estéticas das bandas. É verdade, a vin hai moito tempo, verdade, pero sempre me quedo que os Warriors chamanse así porque levan unha estética como de nativo americano, non? De tribu, ou levan estes chalecos con... E despois os que van vestidos como de xogadores de béisbol tamén, non? Que esos me molan moito. Ese rollo tan... De tribu urbana, pero como levado extremo, non ao uniforme xa, non? De pertence a unha banda, a verdade é que me molou moito. Vou comentar tamén desta peli que foi esta película en España no seu día, tuvo moita sona nos anos 80, e había certos cines que había peticións para que a retiraran porque se dicía que lle daba ideas á xuventude de
formar este tipo de pandillas violentas e cousas polo estilo, non? Un pouco o asustavellas da época, digamos, non? De un pouco o tema do rol nos 90, pois daquela con esta peli xa houve un movimento semellante. Ademais tiña un rollo para a distribución española, que tamén é unha cousa como moi mítica, é cambiarlle o título a algo que o sea, que non teña moito que ver co nome original, porque esta película chamase The Warriors, pero o mítico señor traductor español, que lle parece que hai que mellorar o título de cada película, decidiu chamarlle Los Amos de la Noche, que non sei a vos, pero a mí parece unha peli de vampiros. El señor de la noche. Vexo eso no videoclub, claro. En plan, sí. Vale, pois eso, que non ten ningún puto sentido esa traducción. Pero era de noite a película, porque eu recordo luz. Sí, no, a peli é toda nunha noite, están volvendo hacia o seu barrio pola noite, e de feito as últimas escenas son como amanecer. É a mítica película, transcurre toda en poucas horas, porque realmente eso é a retirada desta xente cara ao seu propio barrio. Lo que estoy viendo es que el actor del que hablabas, el que hace la escena improvisada, vamos, aparte de lo carismático que es en la película, porque es creo que de los que más gente se acuerda de los que han visto la película, luego ha hecho algunas cosillas interesantes. De hecho, ha hecho del presidente Truman en la película de Clint Eastwood de Banderas de nuestros padres. ¡Ostras! ¿Qué tú me dices? ¡Japoneses! Come out and play. De verdad que es una cosa, bueno, en fin. Hiroshima. ¿Dónde está vuestro emperador ahora? Nagasaki. Bueno, perdón, no nos fai ningún tipo de gracia o uso de bombas atómicas, excepto Warhammer 40.000, que estamos super a tope. Y además... Bueno, un detalle moi importante sobre The Warriors. Sí. Un pequeno inciso sobre The Warriors. Se vos mola cos videoxogos, hai un GTA The Warriors para Play 2. En serio? Es que justamente iba a hablar yo de eso. Sí, bueno, non se chama GTA, pero é un videoxogo tipo GTA. Pues, hecho de bandeja. El tema fue que yo esta película no la conocía y la conocí por el videojuego. Porque es un videojuego que se llama igual que la película y trata exactamente de lo mismo que la película, que es el proceso de la banda en su retorno, digamos, al barrio, que tú eres un personaje de la banda, y está desarrollado por Rockstar. Y es estilo GTA total. Es que mola mucho por eso, es una flipada. Y de ahí, raíz de ahí, pues me vi la película, claro, evidentemente. Bueno, eso debe ser na línea de cando fixeron Scarface 2, el videojuego. Sí, y El Padrino, que también creo que es de ellos, me parece. Sí, tamén. Bueno, dixeches GTA de Warriors, estaba agora eu pensando nesta especie de GTA que sacaron de Torrente, non? Tamén, non sei un momento, pero bueno. Pero bueno. Creo que hai dous, de feito. No uno, creo que hai dous xogos de Torrente. Dos videoxogos de Torrente. Cando sacaron Torrente 2, Visión en Marbella, e eu creo que hai outro que sacaron en Eurovegas ou así. Ostras, hai... Bueno, pero GTA de mundo pechado. Sí, señor. Bueno, antes falábamos... De feito, o de Torrente vendías en todos os Cash Converters, porque viña ca Micromanía. Entón estaba había moitísima peña o tiño de PC. Despois en Cash Converters había vendían o kilo. Bueno, antes falamos das emisoras de radio no GTA. Eu recordo moito Radio Espantoso no GTA Vice City, non? Que era que la vida es una lenteja. O la tomas o la dejas. Pero por eso decía, amiga, que me flipa Key Rose de GTA San Andreas, a mellor emisora do mundo, señores. Sí, señor. Ás veces poño no coche, non é coña. Bueno, Paco Cela, que nos traes ti? Pois eu traigo vos un éxito en Sitges en 2022, que é Lola, unha película irlandesa que vai de dúas rapazas que inventan unha máquina que recibe transmisións do futuro. Entón, estas rapazas están en plena Segunda Guerra Mundial e usando esta máquina que recibe transmisións do futuro emiten pola radio onde van a facer os bombardeos os nazis en Inglaterra e así salvar vidas. Que pasa? Que faise un efecto
vamos a chamar efecto frecuencia, no cal o feito de que ou el hombre en el castillo do polo O sea, cal, tío, acabas de spoilear a seguinte parte do programa. cal Sí. estas rapazas modifican o futuro. Acabas Porque de nun spoilear a momento dado, película seguinte, Paco. sí, nun momento dado os nazis descubren que hai algo que modifica, que sabe o que van a facer, entón minten e créase toda unha línea argumental de que pasa con esa máquina e como modifica o noso presente e futuro. Dentro desas cousas graciosas que fai esa máquina, sale un David Bowie nazi. Ostras. Ostras. Non vos quero spoilear demais, pero está moi ben feita porque é todo, chamémoslle efecto práctico, quero dicir, son pues, edicións de fotos con usando Photoshop, imaxes pues, reconstruídas con actores e tal, a peli en blanco e negro para que non se note os posibles cutreríos das digamos, das revelacións, non? Pero é unha peli que non vos vai deixar indiferentes e que mola moitísimo. Eu recoméndovola e non vou entrar en máis spoilers das modificacións do futuro, pero están moi, moi guapas. Estou vendo a ficha, Chámase Lola. 84 minutos solamente, é cortiña de... Exacto, además dura o que ten que durar unha película, hora e media. Eso é. Pero pasou a cousa, rapaces, que como non a vin, estou mirando aquí a Wikipedia, se vamos a xénero da peli, según Wikipedia, drama, cine independiente e porno de la pobreza. Xúrovolo. Hostia, ide a Wikipedia, xúrovolo que poquiso. Porno de la pobreza. Eu nunca escoitei. Porno de la pobreza. O sea, porno de la pobreza se me dices precios, pero é que non sale precios na película. No, claro, porque aí habría que ter un... É igual, Eso casi tan cutre como as etiquetas de Netflix, que eu non sei se vos pasa cando vos recomendan pelis que como te gustará etiquetas suspense, gente bajita que come sándwich, cosas así como super random de que clase de etiqueta de mierda es esta? Pues esta peli, atmosférica. A verdade é que eso é un soplo de aire fresco en canto a originalidade. Ao final é un argumento que xa se viu moitas veces, pois o que eu digo, de realidades alternas, de ver como podría ser o futuro si pasara, o sea, o presente si pasara algo diferente no pasado, o sea, todos xogamos o Red Alert, xa sabemos o que pasa, Paco, ten un pouco rollo de Man in the High Castle, non? Parece. Sí, o que comentaba antes. Sí, completamente ese rollo. E nada, pásalo ben vendo, disfrútala e ves esos elementos modificados. Esta peli distribuiuse de forma normal en España ou bichela ti porque estuveche en Sitges? Esta peli creo que está subida a Filmin. Ok, sí, no sé, momento, de festivais. Está en Filmin en Flixolé tamén, vexo que está por aquí. Vou meter que Flixolé, regálanos unha suscripción. Enrique Cerezo, somos moi do Atleti de Madrid aquí, por favor, denos unha... Somos a Caixa de Grados Tromos, síguenos en Instagram hasta Tacho González, o sea que somos... É verdade, empezou a seguir Tacho González, hai que sacar peito aquí, que xa empezan as celebrities, non pelexanse por entrar aquí na Caixa Negra. Que nos siga o Ratibro. Sería espectacular eso, ou Ramón o Fertimón, non? Tamén unha boa desas de... Estaría bueno. Bueno, pois pasamos a seguinte película agora, que nos la traigo convidado aquí, Maverick, que nos traes? Bueno, pues yo os traigo una película en la que el nombre de una de las palabras en la película, el argumento de la película, casi un personaje de la película, todo es en la radio en sí, que es Radio Encubierta. En inglés, The Boat That Rocket. Esta peli se centra en, si no me equivoco, corrígeme Fer, creo que son los años 60. Años 60, sí. Años 60, en época de la censura británica. Estamos en el Reino Unido, cuando la censura en la radio era algo primordial. Era lo que se emitía era a través de la BBC, lo que dejaba a la gente de la BBC, el gobierno y demás, y claro, pues ahí existían un montón de radios piratas.
Entonces la gente del pueblo escuchaba radios piratas, todo el mundo escuchaba radios piratas, a todo el mundo le gustaban las radios piratas, pero el gobierno era vamos a censurar todo lo posible porque nuestro pueblo no puede escuchar estas cosas. Y bueno, la peli se centra en un... Perdón, chavalín. pero por completar eso que dis, comentan na película, antes, para ponerte en contexto, que Sí. a BBC, que daquela era a única emisora de radio que debería, pues sería como era nos anos 60 tamén en España, non? Que estaba a Radio Televisión Española e xa está. Sí. Claro, que só emitía 1 hora de música pop por semana. Só tiña permitido unha cousa así. Entón, claro, había un montón de radios piratas porque, os anos 60 a música pop xa era algo moi grande, que é a época dos Beatles, a época dos Rolling Stones e de todo iso. Entón, pois claro, había moita demanda, pero moita moralina, non? Naquele momento. Y claro, al haber tanta censura y tanta persecución, pues la mayoría de estas emisoras estaban escondidas y lo más fácil era estar en aguas internacionales, en medio de un barco y ala, ahí al mundo delante. Como es el caso de la emisora que se centra la película, Radio Rock. Y la película, pues sobre todo se centra en un chaval que su madre decide mandarle a esta emisora, a Radio Rock, porque parece ser que tiene un amigo que es el jefe de la emisora y que para que se haga un nombre, digamos. O sea, te mando ahí para que te hagas un nombre mando de prácticas. con estos. No, Sí, algo así de prácticas. Y la cosa es, lo mejor ha sido cuando llega el chaval y le dice, bueno, entonces tu madre te ha mandado aquí para que te hagas un nombre. Y el silencio y después la risa, ¿no? De decir, bueno, pues venga, vamos a pasarlo bien, que es para lo que has venido aquí. Y entonces cuando empieza a conocer el desmadre que hay en cada programa, con cada DJ, con cada locutor y con cada momento que se vive ahí dentro. Y vamos. Para mí tiene un reparto de estrellas, porque Rhys Ifans, ay, qué malo soy para los nombres, de verdad. Philip Seymour Hoffman. Philip Seymour Hoffman, Kenneth Branagh, que hace del jefe encargado de ir en contra de estas emisoras piratas. Vamos, no sé, tiene un montón de gente famosa. De hecho, fíjate, tiene de la nueva serie de Harry Potter que van a sacar, tienen a Molly Weasley y a Hagrid, los actores que van a hacer esos dos personajes, los tienen ahí metidos también. Ostras, tienen uno, Fer, que además a ti esta serie te gustará mucho, de IT Crowd, los informáticos. Sí, claro. Tienen al desfasado. Al desfasado. Teñen o que non é o negro, básicamente. Ese. Bueno, y a la pava también está ahí metida. Bueno, tiene un reparto muy coral de actores y actrices muy, muy buenos, risas aseguradas y, como no, una banda sonora maravillosa. Y no voy a decir más. Pero vou dicir ningún spoiler porque, vamos, es que es impresionante. Risas aseguradas. Esta peli é unha comedia, pero é unha comedia inglesa no sentido de que toda a comedia sae da miseria, tío. Sí. Toda a comedia sae das putadas que lles pasan e do mal que o pasan os personaxes. Que eu chegaba un momento que dicía, joder, macho, pero que malas personas son todos aquí, tío, como que roubándose as mozas entre eles. A min unha peli que me parece moi curiosa, que pasa que eu penso que a vin tarde. Eu creo que se esta peli a chego a ver cando estábamos na radio e tíamos 20 anos, sería a miña peli favorita, basicamente, porque isto é unha especie de fantasía. Naqueles anos para mí sería unha fantasía vivir así, non? De ter traballar nunha radio pirata que en riba ten un éxito da hostia e estar vivindo cos colegas da radio nun barco, non ali, porque claro, eles viven ali no barco, ao final son locutores de radio, pero tamén son unha tripulación dun barco, non? Por necesidade. Entón todo eso pareceme como unha fantasía que me flipa. Pero vista hoxe, sí que é verdade que eso xa non me afecta tanto e vexo a moi sencilla, un pouco maniquea no tema de por exemplo, o personaxe este do parlamentario este, do ministro que quere chapar a radio, non? Sí. Que ese personaxe, joder, é un malo que parece un malo dos debuxos animados, é un pouco Pierno do Yuna, tío, ao final. Eu estaba vendo e dixes, tío, un malo que
de repente lle vai mal algo e dice como los odio, se han vuelto a librar, é un pouco neste plan, non sei se o problema é a dobraxe igual, pero... No, pero es que en original creo que además era igual, o sea, no hay un mal doblaje en ese sentido. E despois hai moito tamén de este xénero tanto de pelis europeas que tamén os ingleses practican, que son de señores maiores fodendo rapazas. tamén hai moito diso que a día de hoxe faiche torcer un pouco o morro ás veces, non? Pero bueno, sí que é unha peli moi curiosa. Min gustame moito ademais a rivalidade radiofónica que hai entre o locutor americano, que é Philip Seymour Hoffman, e o locutor inglés, non? Entre eses dous, non? Porque hai un momento no que hai un locutor americano no barco que é como a estrela, pero a todos no barco recordan un lexendario locutor que estuvo no barco unha temporada e ese tipo volve o barco e hai aí como unha especie de rivalidade entre eles que está moi guai. Por cierto, hablando de eso, creo que esta película tiene una de las mejores escenas eliminadas que no se debieron eliminar. A ver, entiendo en el contexto del metraje por qué la eliminaron, pero que tiene uno de los mensajes más claros que podrían haber metido en la película, que es el significado de la vida, es el rock and roll. Esa escena eliminada para mí fue legendaria y está protagonizada por este locutor inglés que vuelve, Rhys Ifans. Que es una escena que solamente se basa en la música. Lo que ves en la imagen y la música, nada de conversación ni nada. Está moi chula. Sí, a verdade é que está guai. Esta peli sí que se centra no mundo da radio 100%. Xa digo, na miña opinión, a día de hoxe vela ten escenas un pouco incómodas neste tema de que son moi malas persoas todos os personaxes, do tema destas relacións, non, con esta diferencia de idade, pero se entende tamén que eran os anos 60 os que amosa a película, pois hai que fase un pouco ese exercicio mental, non, digamos. E outra cousa que me gusta moito é unha peli un pouco feel good, non, tamén, porque moitas veces o acoso do goberno sí que realmente ten impacto nesta radio, non, neste grupo de outsiders ao final, non, que están aí facendo estes programas. O apoio dos ouvintes, non? Como me mola que a xente se move porque entenden que estes locutores non solamente son xente que lles poñen as cancións que lles molan, ao final son xente que defende os seus dereitos, non? De algún xeito, os seus dereitos de acceso á cultura e desenvolven ese vínculo emocional que os leva a axudalos cando o necesitan, non? Non sei se ocorrería algo así na realidade, pero está moi guai velo na película. Bueno, pois aí queda Radio Encubierta. Podemos pasar a seguinte película que a traio eu nesta ocasión, e a película é Hotel Ruanda. Hotel Ruanda non é unha película sobre o mundo da radio per se, pero sí é unha película con mellor reflexiona máis sobre a responsabilidade que ten a xente que ten acceso a medios de comunicación de masas. Hotel Ruanda é unha peli do ano 2004 que nos fala dunha guerra civil que ocorreu nese país, en Ruanda, entre dous grupos que non sei moi ben como chamarlles, porque supónse que son grupos étnicos, eran os Hutus e os Tutsis, pero realmente o que significa Hutu e Tutsi eran gandeiros frontalabregos. O sea, realmente non eran... Sí. Non había un tema ningún cultural. Un rollo social que é dicir, máis un rollo de adscripción social de a que colectivo pertenecía cada un, que, bueno, digo isto como se fora un experto, sabes, en política africana, que dicir, pero bueno, isto é un puto podcast de treintañeros, así que nos entendemos. Sí, ten que ver ca colonización, eu creo, dese país, non? Que foi unha especie de... Como separaron os europeos os paisanos? É que de feito nos DNIs ou pasaportes ou o que tuveran como documento, que agora mesmo non me acordo, puñache se eras Hutu ou Tutsi, non? É unha cousa moi curiosa, pero isto chega ata o punto
no que porque a peli refírese a este sentido varias veces, non? Hai veces que alguén que é como que está super en contra dos tutsis e lle din, pero vamos a ver, ti como sabes? Dice, aquela ten pinta de ser tutsi, porque o tipo empeza a explicarlle, non, porque os tutsis teñen o cráneo máis non sei que, sabes que é unha cousa como completamente inventada, completamente de suxestión, porque o que dicimos non hai ningún tipo de diferencia racial, non? Pero a xente fai estas divisións, non? Na súa cabeza e acaba desenvolvendo unha teoría racial así absurda. Bueno, pois a película chamase Hotel Ruanda porque se desenvolve mayoritariamente nun hotel, que é un hotel como de alto standing, que está en Ruanda, efectivamente, aí non minta, a peli non é moi honesta a película, non eso, é un hotel como de alto standing no que quedan mandatarios e cousas así, mentres están facendo unha especie de políticas para esta xente da ONU, por aí os cascos azuis, non? Para tratar de pacificar un pouco o tema. E aquí onde entra o tema da radio, non? A película móstranos, e isto ocorreu na realidade, en concreto na película a un locutor de radio que foi alguén que prendeu un pouco a mecha, non? Era un tipo que no seu programa dedicábase a... Vou non mirar porque líome un pouco cales eran os hutus e cales eran os tutsis, pero si non me equivoco é violencia en específico dos hutus contra os tutsis. E el fai toda unha campaña de deshumanización dos tutsis, non? El desde o seu programa de radio chamalles cucarachas, négalles a humanidade, chega un momento en que directamente chama o exterminio, non? E todo isto vai callando na sociedade, ata que ao final hai este tipo de actos violentos azuzados por isto. Leva a reflexión, non? Ata que punto se lle pode pedir responsabilidade ao tipo, non? Quero dicir, era obligatorio matalos porque o di o locutor de radio? Evidentemente non? Pero a xente que ten acceso a medios que escoita moita xente de perfis distintos teñen unha responsabilidade, porque ao final seguramente o primeiro que asasinou un tutsi porque o dixo fulano, pois era un tipo que non era ben, pero xa se empeza a crear un clima de violencia, non? Isto un pouco unha roda que unha bola de neve, non? Que se vai facendo máis grande. Isto pois unha cousa sobre a que a película reflexiona e hai moitas escenas na que está o propio na que se nos amosa o propio locutor de radio desde o seu estudio chamando a acción, non? En contra deste grupo étnico, e a verdade é que é bastante arrepiante, acojona bastante. Dentro do hotel que... Sí, dime. Nada, dicía que o tema da responsabilidade, bueno, eu creo que quero dicir que no momento que ti estás incitando, non estás dando unha opinión de fulanito é un hijo de puta, no momento que estás incitando a es que matar a esa peña, creo que hai unha certa responsabilidade, quero dicir, ao mellor non eres o que está apretando o gatillo, sabes, pero é un resquemor xa acumulado da época colonial, de que a un dos grupos... Sí, no, que dicir, todo eso viña de aí, pero... Non é que chegue un locutor de radio e diga hai que matalos a todos. E se hai que matalos a todos, quero dicir, ten derivado un proceso social anterior. Claro, contexto, pero vamos a ver, unha cousa que ti por un contexto de que odias unha peña que iras matalos, pero nese momento, é dicir, a mí podeme caer mal un determinado grupo humano, pero non pasa nada mentras non chame públicamente a matalos e o meu chamamento teña eco e haxa peña que empeza a... Claro, sí, non sei ben como o rollo, pero eu creo que aqueles locutores foron xulgados, quero pensar, non sei que pasou. Pero ahora nos podemos a decir que maten a todos os peregrinos, non? A ver, quero dicir... Eu non o digo, é a diferencia, que eu non o digo. Seguimos buscando financiamento para Kilgrim, non? Sí, non, eu pensei moito nesta peli na época na que houbo máis, obviamente salvando as distancias e a gravedade, pero acordaume moito esta peli cando se puxo duro acoso contra Pablo Iglesias, por exemplo, con todo aquel rollo de coleta rata, non?
este rollo de deshumanización recordoume un pouco a cando se referían Mira, aos tutsis como Ai, como colega. de perro Sánchez ou cousas así, recordoume un pouco Eh, a cando se referían como cucarachas, como cascudas, non? Os tutsis, Estou non? vendo aquí unha noticia de Naciones Unidas da propia páxina web da ONU, vamos, de 2003. O Tribunal Penal Internacional para Ruanda condenou a cadea perpetua a xornalistas por incitar o xenocidio en 1994. É dicir, sí que houbo, bueno, digamos, responsabilidade máxima, cadea perpetua ao final para a peña que, bueno, que chamou ao xenocidio. A min desta peli teño unha escena que me ten no recordo como traumado, entre comillas, que é que van no coche de noite, non ven moi ben o que ve, e ven que o coche non anda. Non anda, e baixanse e é que estaban andando por encima dunha pila de cadáveres de xente abandonada no medio da carretera. Que me parece unha escena moi, como dicilo, cruda para meter así. Sabes, sabías que había, sabías que estaba vendo mortes e persecucións, pero non te esperabas un choque tan brutal. Non sei se vos pasou o mismo, capaz. Sí. Esta película é de o prota Nick Nolte, Fer, non sei se o comentache xa, bueno, un dos protas. Bueno, claro, outro estaba pensando en Don Cheadle. Sí, o sea, Nick Nolte non, claro, non é tanto bueno, Nick Nolte fai de casco azul, non é como de Pero bueno, quer dizer, é un papel como moi prominente na película. Eu acórdome, bueno, eu vira prácticamente cando saiu, pois eu estou falando hai 20 anos, pero teño recordo como de que chupaba moita cámara, vamos, que tiña moita presenza na peli. Está pensando que non sei se non será como a última gran peli de Nick Nolte, porque, bueno, tipo, ahora debe estar retirado, pero quero dicir, desde aquela non se me ocurre nada así equivalente que fixera. A min gústame moito o personaxe, a min tampouco se me ocorre, pero sí que me gusta moito o personaxe de Nick Nolte, porque Nick Nolte é unha persoa que chega coa ONU, no? Cos cascos azuis, penso que fai de mando militar belga ou algo así. Chega ali cos cascos azuis e el realmente pensa que eles poden axudar. El realmente ten certo optimismo, non? Cando chega, e pouco a pouco vai vendo como unha vez deixa de importar, digamos, digamos que unha vez os intereses das empresas en Ruanda se aseguraron que deixa de importar fora de África ese conflicto e deixa de ter apoio e non pode, e a pesar de estar ali, de ter homes e de ter, non lle permiten entrar en acción, non lle permiten axudar, e a verdade é que fai moi bo traballo actoral de transmitir a frustración que el ten, non? Porque el ve como os africanos un pouco de, bueno, sí, aquí vindes a axudar, pero vindes a rascar os huevos, aquí non ides facer nada, non? El tipo que sí, que xa verás, non sei que aquí temos xente, podemos, non sei que tal, pero ao final é verdade que non poden, non? Leva ese golpe de realidade e mólame moito. Pero gustaríame falar de Don Cheadle nesta película porque fai un papel moi curioso. El é como é un empregado deste hotel de alto standing, non? É un home cunha ética profesional, digamos, impecable. El ten un mentor, non? Digamos, de que é o que lle ensina, non? De hai que doblar así as cousas, sempre porque este é un hotel de alto standing, non? E nos detalles está a diferencia. E o tipo ten como eso como moi claro, a medida que as cousas se van poñendo duras, empezalles a faltar comida, sufren asaltos, empeza a haber teñen que acoller refuxiados que entran no hotel buscando, bueno, pois refuxio e tal. A pesar diso, o tipo ten este rollo na cabeza de podo conseguir que o hotel siga sendo de alto standing aínda con todo isto que está a pasar, non? Eu creo que un pouco pode sonar un pouco raro, un pouco frívolo, pero eu creo que un rollo de control, non? De fora é o inferno, pero eu teño control desta parcela e vou facer que esta parcela sexa podo facer que esta parcela sexa un sitio agradable, non? Eu creo que vai por aí, efectivamente. É unha cousa moi curiosa. De feito, Don Cheadle foi premiado, creo, pola súa actuación, non? Nesta película que teño que dicir que non vin en versión original, non sei que
Pero sí, efectivamente pois non foi premiado, foi nominado a moitas cousas, estou vendo aquí, pero non. Pois unha lástima, porque ao final, porque a verdade é que está moi guai, é unha peli que é moi dura, bueno, como xa estábamos falando, de feito creo que deberíamos poñer a bocina agora, non, de xenocidio dos tutsis. Se me podes poñer por aí, por favor. Aí está a bocina do xenocidio, xa sonou aí, non? E agora vamos a falar de Israel. No. Vamos a cambiar de tema. Lo que sí que quería comentar una cosa que estaba diciendo Foucault, de que era una de las últimas grandes actuaciones de Nick Nolte, pero te voy a comentar. A ver, ha hecho otras cositas, incluso hasta este año pasado, sigue actuando. De hecho, los fans de Star Wars le tienen identificado como una voz que ponen en el Mandaloriano, pero digamos que una de las cosas más así notables de los últimos años fue en el 2011, hace ya, 15 años ya. Esta película de Warrior que hizo ¿cómo se llama? Ay, me saldrá. Tom Hardy y Joel Edgerton, que eran los dos hermanos que estaban luchando en el ring uno contra otro y no sé qué. No sé si os suena. No me pues, bueno, pues Nick Nolte hace del padre de los dos, entrenador de uno de ellos, y como al final ve cómo se están enfrentando entre ellos. Pues fue nominado al Oscar Nick Nolte por este papel. Ostras. Pobriño. O sea que el tío no ha parado. La verdad que sí, bueno, cada vez que dice la casa, o mellor gana un Oscar, sona. Vas gañar, vas. Un Oscar, bueno, un Oscar Mayer. Vas ganar. No, lo que me refiero que bueno, que ha tenido otras cositas después de esta película, la verdad. De hecho fue el puñetero padre del agente Banning en el Objetivo Washington DC. Joder, macho, eso ya es delito. Estamos falando aquí de cousas buenas. Sí. Bueno, pues dixen que... La mierda de la buena. Dixen aquí que nos puxéramos un pouco serios falando dunha peli tan dura como Hotel Ruanda, pero que íbamos cambiar de tercio, pero estou vendo aquí a escaleta e non vamos cambiar de tercio, que nos traes, Fuco. Bueno, pois eu vou falar dunha peli, a ver, esta non comedia dramática, non é tan dura nin de coña como Hotel Ruanda. Vou falar de Good Morning Vietnam, unha película de 1985, pode ser, de 87, fallei por 2, bueno, non está mal. Protagonizada por Robin Williams e por esto queda así como moi tópico, pero por un jovencísimo, tan jovencísimo que tardei en ganar con darme conta que era él, Forrest Whitaker. De feito, levaba como 20 minutos de peli hasta que dixen, hostia, que este tío é Forrest Whitaker. Foi así como unha... De feito, eu non sabía que sabía Forrest Whitaker. Que non me daba conta, Es que las gafas, es que ahí descubres que Forrest Whitaker es el Superman negro, porque con las gafas no descubres que es él. Funciona, ao final era verdad. É que sabes o que non me pareceu que tivera esta película? O mítico ollo caído que ten, que é como unha parte, un rasgo físico moi identificativo del. E nesta peli non se lle nota, non sei se é polas gafas ou que hostias, pero efectivamente, pero non se lle nota. Bueno, teníamos que ver se podemos traer o podcast o tipo de atrezo que tiña un cordel co ollo, dándolle co ollo para arriba, ¿no? Tipo, tiña unha cana de pescar e iba aí detrás de Forrest Whitaker para levantarlle o ollo. Era o mesmo que lle levanta o labio a Stallone, sabes? Xa estaba adestrado aí, non? Bueno, pois esta película a ver, todo o mundo sabe os papéis que durante a súa carreira nos que se prodigou o amigo Robin Williams, que sempre, bueno, era o payaso, o alegre, a persona que non se tomaba nada en serio, que facía rir nos peores momentos e tal. É un pouco esa filosofía que parece que guiaba casi toda a súa filmografía. Esta peli de Good Morning Vietnam está feita como rollo a enésima potencia. O que o tipo fai dun locutor de radio que chega a Vietnam durante a guerra, é un oficial do exército e é asignado a radio militar, a emisora que lle ofrece entretemento aos soldados, non?
que están ali destacados en Vietnam do Sur. Se non me equivoco, a emisora está en Saigón, creo recordar. Bueno, un caso que el chega ali e ten un estilo que non ten a emisora militar ata aquel momento é como a mítica non sei, iba a dicir a mítica radio municipal, pero non quero que se enfade con nós ningún municipio de por aí adiante, pero é unha cousa como moi oficial, moi Podo deixar moi branca, moi cutre, Menos Radio Fene, moi Radio Fene está aburrida, ben. tal. Entonces, claro, Radio Fene é a única que está de puta madre. Entonces era un rollo como que non tiña vidilla, que os soldados dixe que a eles gustaba moito esa radio e tal, e chega el ali e simplemente empeza a facer unha cousa que despois efectivamente na radio dos anos 80, 90, 2000 se estilaba moito, que é poñer voces raras, imitar personaxes, sabes? Solamente lle falta empezar a crear ali o nen de Casteldefels ou algo así. Fixo anda ya de Vietnam. Fixo andalla de Vietnam, efectivamente, e fixo anda Ho Chi Minh ya, e empeza a facer todo isto é asumible polos seus superiores, en plan, bueno, un tipo que pon voces raras e os soldados encántalles. Chama Pero por que empeza a teléfono a facer? Ho Chi Minh. Hola, soy el presidente de Estados Empeza- Unidos. Te he visto en el gimnasio. Empeza a saltar, a pasarse polo forro a censura militar. El decide que vai dar as informacións que lle chegan. Entón, sabes, as míticas noticias que non se podían dicir porque desmoralizarían a tropa, el contas igual, e a máis non desmoraliza a tropa porque efectivamente contas moi gracioso e tal. Entón, el empeza a ter moitísimos choques a súa cos seus co estamento militar, cos seus líderes, etc. Entón, a película é un pouco esa tensión que el ten, a vez que como empeza a triunfar entre a tropa e como deixa a súa pegada, e a vez unha turbísima da que eu creo que xa falamos neste programa algunha vez. Ten aí unha obsesión cunha chavalita nova que conoce ali un día Sí. no mercado. Entón, ata se convirte no seu profe de inglés e tal, e todo con el simple objetivo moi pre-America woke de, pues, me la quiero follar e ya está. O sea, bueno, está enamorado o que sexa, pero que dicir, o tema é un señor de casi 40 Quiero tantos empezar fallas que del debía ter libro. naquel momento detrás da adolescente esta vietnamita, e ademais consigue que o irmán dela lle faga de Celestino. E a todo isto, o seu bar favorito é un bar que hai ali en Saigón, que está dirixido por un vietnamita gay, que a mitad dos chistes que lle fai el son para referirse a que é mariquita e así lle chama. Sí. Y en plan, jaja, qué gracioso la chaqueta esa que llevas, te queda muy bien, jiji. Pero un rollo como hiper. He visto cos ollos actuais, Sí. é como, joder, está facendo chistes de mariquitas a mitad da película. O sea, que hai que entenderlo no seu contexto, quero dicir, pero digamos que ten un humor que envelleceu fatal. A película en sí é simpática. Arévalo en Eu Vietnam. creo que La película. eu creo que deixou unha pegada que é moi da súa época, pero que hoxe en día nin sequera me parece tan rompedora como pretende ser. Creo que levan como 10 anos sobre sin todo- botarla pola televisión. Esa relación é bastante turbia, e é certo que pasa? Que, joder, Robin Williams tiña un carisma innegable. Eu creo que, voulle reconocer que era unha persoa que máis alá dos seus papéis cómicos, tamén ten algún papel dramático, ten incluso un papel na que fai de psicópata, non sei se vos dais conta da peli, retratos dunha obsesión e tal. Qué buena sí, es. sí, un abanico qué moi buena amplo. es. Que esa peli a día de hoxe hai que Williams era explicarla. un gran actor mal encasillado. Que esa peli a día de hoxe hai que Sí, explicarla, é verdad. porque claro, era un señor que revelaba fotos, non? Que igual a rapazada agora hai que explicar o que era eso de... Pero bueno, o que quero dicir é que realmente é unha persoa, Robin Williams é desas persoas que eu creo que elevaban a calidade xeral das películas nas que Sí, de acordo. participaba. Siempre, Eu creo que siempre. Good Morning Vietnam con outra persoa, Good Morning Vietnam con Outra outro actor peli. protagonista, Outra non peli. sería nin a cuarta parte de Mítica, tío. Es que de hecho yo pienso que Good Morning Vietnam muchísima gente la asocia a una película cómica por Robin Williams y por las escenas que le hicieron famosa. Y no es una película cómica, es que tiene ciertos toques de comedia, pero es una peli dramática. Y eso es algo que realmente pasó, no sé, ha pasado en el colectivo general, como el famoso de no siento las piernas de Rambo, que nunca existió. Pues eso es lo mismo, ¿no? Good Morning Vietnam es una comedia de Robin Williams. Pues no. Non axuda que o cartel é moi de comedia, ou polo menos o cartel que quedou, non? Sí. Porque ese cartel con Robin Williams sorrindo, sinalando co micrófono na man, non? Sí, es que parece algo así como, yo qué sé, Top Secret o algo así. Sí, ¿no? sí, Un tal estilo cual, así. parece
Unha cousa así, pero estou de acordo, eu de feito, joder, unha das cousas das que máis me acordo na peli é cando o tipo ten que dar unha, porque el, claro, dá as novas tamén do que está a pasar no fronte e tal, é un momento en que ten que dar unha nova a el de cátase de que van mandar un pelotón á morte directamente e o tipo sae do estudio e vaise como despedir dos seus compañeiros, dos soldados persoalmente, non? Unha parte, e o primeiro eles como, mira, deo da radio, non sei que, o tipo chega ali se ve moi afectado, non? Despedíndose deles porque el sabe para onde van, non? O que pasa é que tampouco lles pode dicir es que fuxide correndo que vades a morte, non? Porque ao final están na guerra, quero dicir. É unha parte da que eu me acordo moito, é moi dramática e que Robin Williams eu creo que interpreta moi ben. E esa escena, se a que eu penso, ten un elemento narrativo que me pareceu super bo, que están como nos camións, non? Sí. Eles están ali subidos, tal, e está falando desde un coche. Cando o oficial di, ala, xa vistes a vosa estrela, marchamos. A cámara fai un barrido e colle xusto o momento no que está salindo fume do tubo de escape, tal, que como pase... Recorda moito ese mítico rollo que se utiliza tamén moito no cine, pois o Far West e tal, de cando marcha un tren, que se escoita o mítico pitido clásico de tal... Pois dixen, joder, como que ben utilizado ese rollo de introducir un elemento mecánico do coche, cotián, como é un tubo de escape, para poñer unha fronteira, digamos, entre o personaxe que se queda e os que se van. Gustou moi moito, parece, foi un toque que me pareceu genial narrativamente na peli. Es que estamos hablando de Barry Levinson, el director, que no sé si se ha mencionado ya, que es el director de Rain Man, entre otros muchos títulos. O sea, es que es un tío impresionante para mí como dirige ese hombre. Por cierto, Fuku, no sé si querías hablar del tema premios que tuvo la película. Pues non o tiña en mente, queres comentarlo? Pues a ver, Robin Williams, bueno, mucha gente sabe que estuvo nominado muchas veces a mejor actor a sus películas, pero nunca lo recibió hasta que llegó Matt Damon y Ben Affleck con el indomable Will Hunting. Madre mía, la boca como la tengo hoy. Pero esta película fue nominada al Oscar y sin embargo, entre otros premios, me acabo de fijar en el plantel de premios de esta película que una de esas nominaciones se la dimos en España en los Sant Jordi Awards. Imaginaos dónde está eso. Ostras. Fue nominado a mejor actor extranjero por la película, pero no se la dimos a él, se la dimos a Forest Whitaker por esta película. Que yo digo, vale, sí, Forest Whitaker es un gran actor, pero en esta peli yo creo que se lo come Robin Williams con patatas. A dictadura woke. A dictadura woke era. En los años 80, en Barcelona, se lo damos al negro. A dictadura woke xa empezaba daquela. En Barcelona sempre foron máis adiantados que no resto de sitios. Ostras. Pero en Barcelona querían ver un drama, estaba este tipo facendo sonidos. Pero bueno, era un detalle curioso nada máis. Eu quería, gustaría comentar desta peli que claro, bueno, un pouco recollendo o que comentaba antes Fuco, eu esta peli tardei moito en vela, non? Eu sorprendíame, dixen, joder, porque houve unha época na que botaban moitísimas pelis de Robin Williams pola tele. Era facilísimo ver Señora Doubtfire, El indomable Will Hunting, de Robin Williams de todos os xéneros, non só as de nenos ou non só as de comedia. Retratos de unha obsesión que dixeches antes, incluso Aladdin, non? Que lle pon voz ao xenio tal de pero esta peli nunca botaban na tele, xen, joder, pero unha peli tan mítica, como é posible que nunca boten na tele? E cando a vin entendín, non? Porque a día de hoxe é un pouco o que fai que a rapariga vietnamita é un pouco inaceptable, non? É un pouco é acoso, non? A día de hoxe visto cos nosos ollos, sí que é verdade que provoca certa incomodidade. De feito, a min provocoume certa antipatía polo personaxe de Robin Williams, incluso esas escenas de ligoteo, non? Que son tan pouco parellas. Día de hoxe, eso sí que é verdade que envelleceu moi mal. Pero as partes de radio son espectaculares. E eu creo que eran, eu non o sei porque non o comprobei, pero eu estou convencido de que eran sen guión, de que dixeron Robin. Lo eran. Fai o que queiras. Lo eran porque además vi por ahí hasta metraje y tal que de un montón de escenas diferentes que el tío se ponía delante del micro, se ponía a hablar. Dice, bueno, voy a beber agua, seguimos, venga, va, otra vez. Y cambiaba. Era así. Robin Williams era un gran improvisador. En España faltanos un pouco
como se di, a faceta de Robin Williams cómico, non? Porque claro, Robin Williams antes de ser actor era humorista, era cómico de stand-up, non? E había moita improvisación nos seus shows, eso é unha faceta que non nos chegou xa nas películas, pero ele era coñecido en Hollywood por ser un gran improvisador. De feito, hai unha entrega de premios que non sei agora mesmo calé, que gaña o premio, non había xente nominado, un deles era Robin Williams, pero o premio gaña non me sei agora, Jack Nicholson. Ostras, sí. E Jack Nicholson sube e di, bueno, non teño nada preparado, non sei que, é un pouco como que aquí o que sabe improvisar é Robin Williams, e sube Robin Williams, e foi ali un monólogo que se ocorre no momento, tío, é espectacular eso, de poderlo ver no YouTube, tío, é unha cousa, verdade, increíble. Por cierto, Foucault, si no me equivoco, has hecho un enlace entre tu primera película y esta segunda peli, enlazadas por la banda sonora, con un tema, Nowhere to Run, que lo usaron en Warriors. No me daba... Que la locutora de radio que dice, bueno, Warriors, esconderos y tal, y pone justamente como mensaje subliminal esa canción, no tenéis dónde esconderos, y en Good Morning Vietnam también la usan. Non me clara como ese detalle. Eu quería contar unha última cousa desta peli que bueno, Dani non sei se xa coñece a anécdota, pero é unha anécdota de Quack FM con esta película, que cando empezou Quack FM na Coruña, ao principio estaba moi vencellada, bueno, sigue moi vencellada a Universidade da Coruña, non? Nos anos 90 había un reitor da Universidade da Coruña que era famoso por ser pues, bastante conservador, non? Bastante un pouco fachilla, e o tipo apelidábase Meilán. Un dos primeiros programas en Quack FM chamábase Good Morning Meilán. Sí. Madre mía, qué tiempos. Programa histórico ali. Bueno, pois vamos a cambiar aquí de terzo, vamos a pasar a outra peli, vamos a meter noutro mundo da radio, un mundo un pouco distinto, vamos a falar do tema radioaficionados, non, Paco? Sí, vou tamén con un clásico de poñer a televisión un sábado e encontrarte con esta movida, porque Frequency do ano 2000 é unha peli que vai dun tipo que é bombero e está obsesionado con que o seu pai morreu nun incendio, non? Entón, ten que fai polas tardes? Polas tardes vai ao cobertizo e prende unha radio e fala con xente random, en plan, hola, quen anda aí? Son tal de Missouri. Era o IRC daquela, non? Era o chat antigo de... Era o chat roulette. O Megle, pero ninguén podía ensinar a pirola, claro, un pouco. Claro, nadie podía ensinar a pirola, podía che dir, estou che enseñando a pirola. E tiñas que fiar, non? Solo podías enseñar a pirola por telégrafo, non? Pi. Só podías ir aí cunha gabardina e abrila de repente, non? Era a forma. Bueno, pois o tipo nun momento dado ven unha tormenta extraña ou algo así como un... Como chama isto que hai no Polo Norte? Aurora Boreal. Unha aurora boreal en Estados Unidos pues resulta que o aparato con que fala... Desde logo o oso blanco non era, Paco. Non. Perdón. É un oso blanco que lle permitiu falar co pasado. Dixeches que era de colores, entonces desde logo non sería un oso blanco. Total, que pónse a falar con seu pai no pasado. Entón, empeza a decir, bueno, papá, primeiro non cree, pensa que é unha broma, pero despois descubre que é seu pai por un cromo de béisbol ou unha merda destas dos americanos, sabes? No, o principio está moi guai, porque cando empezan a falar, claro, ningún dos dous sabe quen é o outro, entón, realmente non, sabes, tarda como un cacho da conversa en empezar a pensar que todo é moi raro. Bueno, pois todo é moi turbio, entón, dalle unha serie de consellos para evitar que a palme. Perdón, Paco, pero que me acabo de imaginar, como dixetes de papá, acabo de imaginar como sería a versión de Frequency dos tonechos. Entonces, de papá, macho. Pasa de todo, tío. Pois dai indicacións para non palmala. Entón, claro, modifica todo o presente con esa modificación e pasan movidas.
coches que non quero narrar porque despois decides que son un destripador de películas. Podes contar a mellor parte que é de cando chega o presente e toda a súa familia come rosquillas con linguas extensibles. ¿No? Esa é a mellor parte. Non, pide rosquillas e non hai. E despois choven rosquillas. A mí me encanta a parte na que como se chama, Dennis Quaid, empeza a romper cousas e di no tocar nada e unha mierda. Bueno, por si alguén non viu ese capítulo dos Simpsons, están falando do capítulo dos Simpsons, isto non sai en Frequency, obviamente. Pois sí, Pero non. Frequency é unha peli que teño bastante, o sea, fai moitos anos que non a vexo, pero mira naquela época tal e nunha peli que me molou, teño que dicir, cando no seu momento. A mí no Así seu con ese momento rollo thriller de ciencia ficción. demasiado lenta, era como, pero Sí. quere pasar algo nesta puta película de xente que fala pola radio. Eso Es que- é o que me pasaba a mí tamén, tío. Para mí, e aparte, eu teño a mezclada con Campo de Sueños esta peli, sabes? De como que se me mezclan un pouco de... Sí, es que podría ser un poco el palo, ¿no? Porque es ese tipo de cine rodado más o menos igual siempre, ¿no? Campo de Sueños, Frequency, incluso alguna película de Van Damme, podríamos decir. La de Time Cop también está grabada un poco así, ¿no? Con ese tono de colores y tal, que recuerda un poco más o menos todo la misma época. Pero sí, definitivamente un clásico da sobremesa aquí, Frequency. A min eu estou de acordo, a min faiseme un pouco lenta. Hai tempo que non a vexo e non... Pero eu creo que tamén ten un punto que se nos fai lenta, pero por a idiosincrasia yankee de cando non pasa nada, o sea, cando non están a tiros todo o tempo, que a súa vida é tan insulsa que nos parece aburrido. Sabes? O sea, non é o cine yankee non é un cine de falar. Entonces, cando se poñen a falar, dis, pero... Vale, pero te lo voy a mejorar. Aunque sea cine yankee, te aseguro que si cambiamos solamente un actor y por mucho que sigan hablando, te lo vas a pasar mejor. Porque cambias a Jim Caviezel, que es el que hace del hijo, por Nicolas Cage y te aseguro que lo mejoras. Que lo mejoras. Pero bueno, claro, sí. Bueno, claro. Estou vendo que... Xa está. Está peli feita. Estou vendo que a peli ten que é unha movida que se empezou a poñer bastante de moda fai uns 10 anos ou así. Ten unha serie reboot. Sí, no la llegué a ver, pero tampoco... Seguro que a cancelan antes de que se desvele o final. No, o sea, de feito xa é unha serie de fai 10 anos, non sei se tivo máis unha tempada, pero é como unha moda que se meteu estou pensando, por exemplo, hai unha serie de Arma Letal, hai Los así como Inmortales. moitas pelis, sí, que pero esa é moi anterior, eu refírome a pelis así, bueno, dos anos 80, 90, que de pronto en 2015, 2020 alguén se lle ocurriu facer unha serie que adaptase. Creo que casi ningunha delas con bo resultado, por certo. Sí, unha cousa sempre delicada, non se me ocorren a mí tampouco casos así de... Bueno, a creo Caixa, que non tiene nada máis que decir de Frequency, aparte que a botaban pola tele cada pouco. a Caixa Negra de Nostromo especial series basadas en pelis de antaño e que non duraron nada. Isto pensámolo, ademais, pensámolo algunha vez, tiñamos aí pensado falar de as series de debuxos de La Máscara de Ace Ventura, non? De... ¡Wow! O sea, E de los Sí. inmortales. de los inmortales, é verdade. Que era unha... tío. Estaba super guapa a serie de La Máscara, pero é que son como dous fenómenos contrarios relacionados que é moi curioso. As O tipo películas que se adaptan en serie e as películas que son series adaptadas, tipo Wild Wild West sí. ou Misión Imposible. Hai, sabes, hai como dos dous camiños. O SWAT, Los Hombres de Harrelson, que fue una especie de saltimbanqui, porque fue serie, luego película y luego vuelta a serie. É verdad, é verdad. Eu estaba pensando na dibuixos animados dos inmortales, que era moi gracioso porque o prota estaba tan traumado que non lle quería cortar a cabeza a xente, e a xente decía, pero córtame a cabeza, que che paso todos os conocementos. E o tipo, no, prefiro que me enseñes e eu aprendo. Que no, que vai vir o malo, me vai cortar a cabeza, vai quedar el... Que no, que me enseñes, que me cortes a cabeza. Eu acordome Eras... dun capítulo desa serie no que o Duncan MacLeod que descubre a metralleta. Dígomelo en serio, o sea, de todo... Pero hablas de la serie de dibujos o la de imagen real. No, está hablando de la de dibujos. La de dibuxos. El dibuixo. Ah, vale.
de que descubre a metralleta e o tipo flipa, se plan de, pero isto é a hostia, que lle den polo coa espada. Eso me acuerdo de ese capítulo de... Que a mí me encanta cómo fue en decadencia la saga de los Inmortales, al punto de decir, vamos a empezar a hacer serie, y luego la serie de animación, o fue al revés, primero la animación y luego la imagen real, y decir, ostras, esto empieza a despuntar, vamos a hacer otra película, donde juntemos a Duncan MacLeod con Connor MacLeod, que se llamó Endgame. ¡Hostia! Se llamó Los Inmortales Endgame. Que dije, hostia puta, buenísimo, van a juntarlo y tal. Y claro, Inmortales reunidos. Eu vina e era bastante horrenda, pero mítica. Es que dices, es tan buena, o sea, es tan mala que es buena. Pero que eu cos Inmortales recoñezo que me perdo un pouco, porque eu vin as súas primeiras solamente. Eu creo que a terceira e a cuarta son como un canon distinto, non? Como que ignoran a segunda e siguen a primeira ou algo así. Eu creo que fue algo así, porque la segunda es esa del futuro, esa rara donde vuelve a aparecer otra vez el personaje de Sean Connery, por ejemplo, y cosas así. Que na segunda hai dúas cortes. Que o personaxe de Sean Connery, sin ánimo de spoilear, nesa película aparece para hacer absolutamente nada, igual que, non sei, que para cobrar el cheque. Leonard Nimoy dos Simpson. A segunda fixeron dous cortes diferentes. Cuidado, Eu creo que para entender o que é alienígena e o que non é alienígena. Eu creo que o mellor... Pero eu creo que deberíamos volver á radio no cine. Sí, porque habería que cortarlle a cabeza o director para entender, para que nos pasar o coñecemento, non, de como vai a orde das Espíritus Inmortales. Está aí con xogar o Kingdom Hearts, que tampouco te enteras de como carallo tens que xogar para que se xe eso por orden. Así que vamos ca seguinte peli que nos trae Maverick. Bueno, pues yo traigo una peli que en su momento fue para los adolescentes de la época, sobre todo, o los jovencitos, era el ¡oh, qué peliculón! Y tal, del género, bueno, podríamos decirle género terror, pero es que realmente no es terror como tal, sino es más bien una película de... yo qué sé, mira, el género que lo ponen aquí en Google es acción, o película de carretera. O sea... un remake encubierto del Diablo sobre ruedas. Sí, porno de carretera. Porno de carretera. Qué bueno. Porno de carreteras. Bueno, estamos hablando de la peli del 2002, Nunca juegues con extraños. Joyride en inglés. Esta peli, pues la gente que no la conozca, a lo mejor pasó por sin pena y gloria de la actualidad, como evidentemente es, y como dice Paco, evidentemente es casi prácticamente un remake encubierto de Diablo sobre ruedas, de cómo una pareja de hermanos, con el interés romántico de uno de ellos, se ven involucrados en una broma de radioaficionado con un camionero sádico salvaje. Dicho así, es el breve resumen que os puede contar de la película, para no entrar mucho en detalles. Pero vamos, que es como lo que empieza siendo una broma para hacerle a un camionero, pues se vuelve en su contra, en el camionero en busca de venganza y queriendo impartir justicia a estos bromistas de la carretera. Muy sé lo que hiciste el último verano en cuanto a concepto. Es que fue la época, fue la época de Scream, sé lo que hiciste el último verano y todo esto, y esto era un poco como el terror en la carretera con alguien que te podrías encontrar sin tú saberlo. Jeepers Creepers incluso, ¿no? También un poco... Sí, un poco así. Sí. Además es muy del tono de colores... Es muy del tono de colores de Jeepers Creepers, digámoslo de alguna manera. O las colinas tienen ojos también. Luego, actores... Bueno, pues tenemos a Lily Sobieski, que fue una de las chicas de la época que decían esta tendrá futuro y tal, y se quedó ahí en el olvido. Steve por culpa de En el nombre del rey. También, bueno, por muchas cosas, pero bueno, yo creo que... Bueno, tuvimos que facer aquí un microcorte, non? Un pequeno corte por uns problemas técnicos, pero xa estamos de volta e estábamos a falar aquí... ¡Oh! Aí está a bocina de estar de volta, non? Era este, perdón. Era ese, non, gustaba máis outro a min, Estaba aquí Maverick. Gracias. Estaba Maverick a falar de Nunca juegues con extraños. Sí. Bueno, pues estaba comentando, no sé dónde nos hemos quedado.
Pero bueno, estaba hablando de los actores, creo, de la película. Que decíamos eso, que Lily Sobieski, que era una de las chicas del momento, que tenía mucho futuro prometedor y luego pues que cayó en el olvido, o al menos yo no la recuerdo de mucho más aparte de esto. Teníamos a Steve Zahn, que es uno de los dos hermanos, que bueno, se le ha visto también en algunas cosillas así, siempre con cara o pintas de junkie o retrasado mental, y le queda de puta madre, la verdad, el tío. No, pero en el sentido de, joder, el tío que hace las típicas paridas y locuras que no se le ocurriría a nadie con un poco de cabeza. Hostia, una mención especial a un secundario que es el Sheriff Ritter, que está interpretado por Jim Beaver, que así de primeras no sabéis quién es, pero si os digo que es el que ayuda a los hermanos Winchester en Sobrenatural. Para mí una serie. Una seriaza. Y bueno, y luego el prota yo creo que el que se come la película ya por su carisma, la presencia que tiene y también por la fama que está teniendo en esos años, que es Paul Walker. Porque esta película es del 2002, se estrenó, creo que fue un año después de la primera entrega a todo gas, que creo que era 2001, si no recuerdo mal, o por ahí fue. Y claro, pues el tío estaba ya, haciendo una peli de coches. ¿A qué le van a meter? En una peli de coches en carretera y perseguido por un camión. Pues, hombre, de coche en coche tiro porque me toca. O raro que non o puxeran a él a facer do camión, non? Quero dicir, aí que fora el aí o agresivo. Aí bueno, viña dunha peli que iba de roubar camións. Mira, y luego el camionero iba por él en esta película, o sea, todo enlazado, bien enlazado. É como esta teoría de que todas as pelis de Tarantino comparten universo, non? Hai un personaje que salen varias. O policía. Y bueno, la verdad que poco más que comentar de esta película. Como os digo, es una peli que es muy de su tiempo, muy de la época, porque comparte mucho el estilo de colores de ese tipo de películas, el estilo un poco slasher, aunque en este caso centrado más en un camionero que persigue a la gente y tal, y no sé, y en este caso el tema no de la radio, sino del radioaficionado, del que habla por walkie-talkie con gente que está en su zona de área, es algo que es como decía antes Fer con el tema de Hotel Ruanda, ¿no? El poder que tiene la gente que tiene un micrófono y que puede hablar a la gente, es un poco responsable con ello, ¿no? Pues en este caso es cuidado con lo que dices y a quién se lo dices, y afronta las consecuencias si vas a hacerlo, ¿no? Pues un poco lo que podríamos decir esta... ¿Cómo? ¿Qué tal se come la película? Porque si era protagonizada por un camionero... De verdad, para en algún sitio. Hostia, boa, hostia. Para en algún sitio. Tendría que ser algo con donuts, seguro, y perritos calientes. De estas señoras que sempre che botan café, cacharra. Vos pensades que isto pasa en España? Que os camioneiros iban antes con ca radio aí falando entre eles pola estrada? Eso sería... Bueno, en España no lo sé, pero claro, Estados Unidos, que con lo grande que es, pues hombre, el tema de radioaficionado tenía que ser un sumum, ¿no? Una cosa obligatoria. Sí. A ver, hai profesións que levan radios para avisarse de movidas. Entendo que agora, co tema dos teléfonos móviles, pois xa estará en desuso, pero pode ser que, eu que sei, imagínate que hai unha retención enorme porque hai un accidente. Avisarse entre camioneros para coller un desvío sería unha cousa de como decirlo, de solidariedade profesional. Son aí... No, sí. O equivalente son os grupos de WhatsApp que te avisan onde está a Guardia Civil facendo o control. Están os verdes están os verdes na recta de Escoré. Está Piccolo, non sei onde, sabes, eso. Ahora, una cosa que a mí me chocó mucho es que eso ya no sé si es verdad o no es verdad, que es decir, a ver, paras en cualquier sitio de estos de carretera con gasolinera y tienes un taller que te hace lo que te dé la gana por pasta. Te monta una radio ilegal, ¿sabes? O tal, te cambia esto, te pone lo otro y dices, joder. Cosas raras que tiene Estados Unidos. Sí, Píntame o coche que me está vindo a buscar a Guardia Civil. Home, no GTA funcionaba eso, Eu desta peli só me acordo dunha escena, o sea, acórdome dun rollo moi xorto, que o malo colle a unha persoa que non ten nada que ver e véngase pensando que é un dos protagonistas. E falla unha cousa moi gore. Hostia, sí.
Sí. No, pero porque los protagonistas le engañan. Si dille plan, estamos en tal sitio tal, do malo chega ali e colle un nota random que había por ali e fai unha movida moi chunga. Sí. Sí, acórdome de teño esa escena ainda grabada. Buah. Vine esta peli de adolescente ou así. Sí, chungo. Y la verdad que la he visto hace poquito y no ha envejecido tan mal, no como otras, pero Estou lendo no está mal. Estou lendo aquí que ten dúas secuelas, non sei se estén descontroladas. Buah. Nada. Me vi 10 minutos de la segunda parte y no dije no más. Ya está, déjalo aquí, que no... Que mala pinta. Mantense o reparto ou algo de 2008 a segunda. El reparto. Algún sí que se mantén, pero vamos, Paul Walker desde logo xa estaba outras cousas. A donde yo sé... Amor de- Paul Walker estaba xogando con conocidos. Sí. En la segunda no veo ninguno repetido. Y en la tercera, a ver, que mire. Tampoco, es que son gente que yo digo, ¿y estos quiénes son? Hijos de sus padres, y lo conocen un poco más que en su casa y ya está. Estou vendo que producida por JJ Abrams, a primeira, non sabía isto. Hostia. E guión no tamén, JJ Abrams. Non Hai sabía. poucas expresións para que sea JJ Abrams. Hai poucas referencias a Spielberg, non hai pouco imitar a Spielberg para que sexa JJ Abrams. Joder, pues nada, eso. Y esa es la película que os traigo. Un poco más. Moi ben. Pois cambiamos aquí outra vez de xénero, tocaba a min e trouxen unha peli de Woody Allen nesta ocasión que é Días de Radio. Non lle dei ningunha volta, é unha peli que 100% trata da radio. E esta película de Woody Allen é a típica peli que algún crítico de cine rancio diría carta de amor, o sea, a carta de amor de Woody Allen á radio, non? Sería esta expresión tan manida, pero sí que é verdade que un pouco iso, non? É unha peli que xenera unha peli moi nostálxica, xenera deste tipo de nostalgia dun tempo que non viviches, sabes? A peli está narrada, non? Está narrada por alguén que recorda como lle gustaba escoitar a radio cando era neno, non? Pónsenos nos anos 40 en Estados Unidos e amósanos un pouco como era o mundo da radio, que era un mundo da radio pois moi distinto ao que nos podemos imaginar a día de hoxe. Era un mundo da radio no que os locutores de radio eran auténticas estrelas, non? Porque era, bueno, pois os anos 40, un momento no que pois a televisión aínda non despegara, pero sí que a radio todo o mundo a tiña na casa, era a forma, e tampouco existirían seguramente reproductores de música, entón era a forma de tanto escoitar as novas como de escoitar música Bueno, os vinilos. nos anos 40 xa, non sei, o mellor sí, o mellor sí, pero non, pero bueno, desde logo non tan generalizado como sería. Voy a preguntar a Google cando se inventou. Como sería máis adiante. De feito vemos como cousas pois xente que está disposta a facer de todo para entrar na radio, non? Como veríamos un pouco ese tópico que estamos afeitos a ver no cine, non? Deste produtor que se aproveita das rapazas que chegan con ilusión, neste caso de ser estrelas de radio e cousas así. A verdade é que non é unha peli que teña un argumento per se, non? Son como escenas desa vida dunha familia xudía de Nova York nos anos 40 e un pouco, o sea, un pouco como eles viven a radio e de cando en vez a través do que eles escoitan pola radio amósasenos como estas estrelas da radio estaban vivindo. Según Wikipedia inventouse no 1948, o sea, que anda xusto. Aí anda xusto, sí. Gustoume, direi que é interesante. É unha peli interesante porque o retrato da época está moi ben feito, notase moito amor polo medio, non? Por parte de Woody Allen aquí, pero sí que é verdade que a min me coxea un pouco a película, pareceme que moitos dos momentos que nos conta costa un pouco manter o interese. Unha peli moi lenta, moi baseada en estética, pero que narrativamente... Como? É de risa.
Así. Así. Ten partes divertidas, pero Sería como Good Morning Vietnam, un drama con comedia. Pero non é tan dramática tampouco, non é máis... O sea, incluso na parte, quero dicir, non chega a caer nunca no drama, pero non é unha peli coa que rías moito. Eu sí que rín moito nun par de momentos. Hai un defeito que quería contar, que hai un momento, non, eles son unha familia que son xudíos, non? Entón eles, pois... Que raro. Claro, Woody Allen, non? Que me parece ben, porque cada un ao final escribe do que sabe, É non? nostálgica e con judíos. En los años 40. Claro, ¿Qué les podría pasar? hai un problema, hai un momento no que están celebrando o sábado. ¿Qué problemas se podrían encontrar? Claro, en Estados Unidos non tanto en outros sitios, pero sí. Hai un momento no que están celebrando o sábado, non? Que esta festividade xudía, pois que hai un día no que a xente que é xudía ortodoxa pois non pode traballar. Non é que teñen o día libre, é que non poden. O sea, teñen prohibido. E traballar, hai moitas cousas que contan como traballar. Por exemplo, non poden encender a cociña ou cousas así, non? Ou non poden encender a radio, ou non... Poden ter actividades económicas. Claro. Pero non podes pagar a un hicho para que cho faga. Claro. Entón, hai un momento, non? No que están moi enfadados porque eles están nun barrio xudío, non? E os veciños... Pero os veciños, a pesar de ser xudíos étnicamente, son comunistas. Entón non respetan o sábado e están facendo unha barbacoa na que están comendo porco, que os xudíos non poden, e están ca radio a todo volumen escoitando música, non? Entón chega un momento e di, que non respetan o sábado, e a muller lle anda ao marido, tese que ir dicir algo, que lles vou dicir, non sei que tal, tese que dicir, ao final o marido marcha, veña, pois voulles dicir algo, que isto non pode ser unha falta de respeto. E o marido, pero claro, pasan as horas e o marido non volve. E de repente volve como 2 horas despois comendo un perrito caliente. E lle di, pero que faz? Levas 2 horas fora e estás comendo porco. E eu tipo, bueno, sí, porque estou falando cos veciños e joder, é verdad, isto da religión é unha cousa para oprimir a clase traballadora. Non sei que chega aí convertido o comunismo o marido de que convenceron os veciños de... Eso tuve bastante gracia, non? Entón, sí, ten momentos divertidos. Está guai ver... Gústame moito... Ten moitas partes musicais, non? De salas de festa... O sea, que se retransmitía a festa pola radio, non? Por exemplo, poñennos un momento de... Están na casa xudía celebrando o fin de ano, están escoitando, pois, a gala de fin de ano da radio, non? E tamén nos amosan, pois, como era esa gala de fin de ano nunha especie de sala de festas que tamén era estudio nese momento. Entón ese tipo de cousas son interesantes, pero é unha peli para un día que te apeteza ver cine, non? No sentido de sabes que vas ver momentos lentos, que vas ver cousas... cine e xudeus. Tamén, que te dices, vai moito que non vexo xudíos, vou poñer esta peli, non? É un pouco así, non sei se recomendala, parece un pouco café para moi cafeteros, digamos. A ver, yo sí que la recomendaría. Primero, porque fue, creo que la primera película de Woody Allen que realmente me gustó. Porque yo nunca he sido muy de cine de Woody Allen, es un poco, me cuesta mucho entrar en él. Y cuando estuve justamente en Coruña, al poco de de estar ahí, ya empezar en Quack y tal, no sé qué, pues tenía un profesor de radio. No, un profesor de televisión era, o de radio, bueno, no me acuerdo. Y le gustaba mucho ponernos películas del medio, del audiovisual. Y nos puso esta un día. Y la verdad que me encantó. O sea, fue una cosa de decir, jolín, qué bien que narrar ese amor por la radio, ¿no? Y no sé, la verdad que es lo que tú dices. Tiene que ser un día que tengas ganas de ver cine así que hable de esto, de judíos y de la radio, pero vamos, que está muy bien. Y aparte, podríamos decir que tiene ese origen de lo que sería hoy en día el podcast, cuando hablan de ese programa que graban este matrimonio desayunando cada mañana
y lo ves que es que parece un puñetero podcast esto. Sí, eu quería comentar un pouco nisto porque é unha cousa que en pantalla queda moi guai, pero non me gustou porque me parece que va en contra do espírito da propia película. Quero dicir, a película esforzase moito en ensinarche, pois, como eran esas salas de festas antigas, como era unha casa dunha familia nun barrio xudío nos anos 40. Hai moito traballo de ambientación. Pero despois, cando chega o momento dos estudios de radio, é como que sacrifica a ambientación realista por algo estético, non? Entón ves a xente que, locutores de radio que igual están narrando cun micro na man sentados nunha tumbona ao pé dunha piscina, ou este matrimonio que o que ti dicías, non? Que están almorzando, non? Nunha mesiña nun xardín e co micrófono diante e facendo un programa, que eso non é realista, e moito menos cos micrófonos e cos medios que había naquel momento, non? Claro. Entón, pareceme que a peli se traiciona un pouco a sí misma sacrificando ese esforzo que fixo na ambientación por querer sacar escenas guais, que son escenas guais, Isto mola moito ver o matrimonio nesa casa así, eso, co almorzo na mesa, co micrófono e facendo un programa de radio, non? Pero obviamente eso non podía ser así. Ahora, cosas como la escena esta de los ladrones y la orquesta y eso fue para mí Eso tamén é divertido. Eso era muy lugar, ¿no? Una cosa así muy lugar. Podría haber sido muy lugar. Sí. Sí. Bueno, o dito, como non ten un argumento, como son como escenas cotidiás do mundo da radio e tal, pois hai algunhas que che funcionan e outras pois que che interesan un pouco menos. Entón é un pouco hit and miss, pero bueno, por eso digo que eu penso que a palabra que describe é interesante, ten moitas virtudes, ten moitas cousas que é interesante ver, pero eu aburríme bastantes partes e tamén o teño que dicir. Sí que me gusta como o final da película, con esa reflexión de... porque a película acaba con esta especie de gala de fin de ano da radio. É un momento no que os locutores, que son auténticas estrelas, pensan reflexionan si seremos recordados, non? No futuro, non? Porque ao final a fama é algo moi efémero, non? Nese momento estás aí, pero despois quen se vai acordar pasados unhas cantas xeracións que se vai acordar dos locutores dos anos 40? E a película remata un pouco con Woody Allen dicindo: eu quero contribuir a que se recorden, non? Digamos, con estes artistas. E iso, pois, sí que me pareceu unha reflexión moi potente, moi bonita, non? E te dá este conta da magnitude de canto é un homenaxe, non? Esta película a esa realidade que bueno, pois que xa non existe. Non sei se vos vestes esta peli, rapaces. Dani, sei que sí, pero... Eu non a vin. Eu teño que dicir que son 2 episodios da Caixa Negra da Nostromo seguidos falando de Woody Allen. É verdade. Sí, bueno, hoxe non fixemos ningunha referencia ao da filla, non? Quero dicir que eso xa gastamos os chistes todos no programa pasado. Y podríamos decir que esta película es una de esas de la época, de esa época donde Woody Allen dirigió una película y no sale. No tenía la necesidad de salir, porque claro, en los últimos años todo lo que dirigía casi nunca salía ya estaba cansado, pero en esa época era película que dirige, película que sale. Y esa era una de las pocas que realmente no aparece. É verdade que non aparece. Sabedes, igual esta peli si que a vistes. A min recordoume esta peli a outra de Woody Allen que se chama Café Society. No la he visto. Tampouco a vin. No la he visto esa. Que é de Jesse Eisenberg, que é o protagonista de Ahora me ves, non? Que tamén falamos desas pelis. Espera, ¿la de los saltos en el tiempo? ¿O la de los de diferente época y no sé qué? Non, ti estás pensando en Medianoche en París. Ah, vale, esa. Sí. Non, esta é unha película dun xudío, unha vez máis, Paco, que monta un café, ¿no? en Nova York e tal, e un pouco das cousas que pasan nese café, non? E a xente que se reúne ali. Entón é un pouco tamén, pareceme un pouco tamén este rollo de Woody Allen. Judía. Claro, parece un pouco este rollo de Woody Allen tamén de querer de ter mitificado unha época e querer homenaxeala cunha peli
que existe porque quere homenaxear, non porque teña unha historia que contar, non? Nese sentido recordoume a Café Como a dos Society. saltos no tempo. A dos saltos do tempo, sí, tamén é un pouco así. O que pasa que aí, como ten a componente esa, digamos, sci-fi, non? Pois faise un pouco máis... Molaba que o levar ao extremo e que o último personaxe acabara na prehistoria. Sí, aí dice, hostia, pero con os troglodita aquí, sabes? Este foi o que pintou, sabes? Como coñece a Picasso e a Dalí, coñece o que pintou as covas de Altamira, non? Ali está aí, dice, hostia, que bo bisonte, fixo aquí o tipo este. Bueno, xa estamos esbardallando, eu creo que é momentiño para... Porque xa estou vendo que está aquí petando na porta do estudio o robot Emilio, non? Para chegar a facer o seu anuncio, non? De sempre de cada programa, así que deixámosvos con el, volvemos de seguido. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Estamos de volta aquí na Caixa Negra da Nostromo, falando de películas sobre a radio, sobre o mundo radiofónico, aquí con Dani Maverick. E continuamos, turno para Fuco, que nos traes? Pois, perdón, eu traevos unha peli que é unha especie de compendio dos anos 90. É unha película que me deixou unhas sensacións un pouco encontradas. É unha comedia, esta sí que é indubidablemente unha comedia, relacionada moito co mundo da radio, é protagonizada por eso digo que unha película moi dos 90, tres nomes que asociades enseguida a películas da época. Un é Brendan Fraser, evidentemente o noso querido Rick O'Connell da Momia é un dos actores en dúbida fetiche deste podcast. Sí. Outro é Steve Buscemi, alias o señor Rosa, alias outro millón de películas que fixo tipo sempre con esa cara así bastante siniestra, digamos. Steve Buscemi na miña cabeza sempre foi o actor ideal para facer de Moe Szyslak se algún día fixeran unha adaptación. Hostia, non pensaba, que bo esa, É que é el, tío, é exactamente el. Steve Buscemi, alias el follador de cohetes en Armagedón. Hostia, unha gran película noventera. Gran Armagedón. E o terceiro en discordia é o noso vello amigo Adam Sandler, que tamén protagonizou pois un montón de comedietas dos anos 90 como 50 primeras citas, Un papá genial e bueno, todo así un pouco nesa línea. Esta xente filmou xunta no ano 1994 unha película, a película en español chamase Cabezas huecas e en inglés chamase Airheads, que non sei se significa exactamente o mesmo porque significa literalmente cabeza de aire, non? Unha cousa así. Cabezas de aire, unha cousa así. Non sei se exactamente. Pero sí, sona que é unha boa traducción. A mí sorprendeume, porque se cabezas huecas, bueno, este é o mítico eu que sei, como a peli esta de dos bolos que en español ya titularon Vaya par de idiotas ou algo así directamente, non? Pensei que iba a ir por aí os tiros, pero non, parece que está ben traducido. Pois esta película estes tres teñen unha banda de rock, viven en Los Ángeles, chámanse os Lone Rangers, os llaneros solitarios, e son uns tipos, bueno, que intentan profesionalizarse, pois levan moito tempo intentando que algún produtor, algunha radio lles compre a súa maqueta e non son capaces de facelo, entón están bastante frustrados e deciden colarse nunha emisora radiofónica que é a que bota todos os digamos, a música de moda para intentar un pouco de estranjis colar a súa música en antena e que soe. Que pasa? Que por un motivo completamente random levan unhas pistolas de auga hiperrealistas na mochila e cando chegan ali
a peña cree que son de verdad e que están secuestrando a emisora. E eles, en vez de aclarar, en plan, no, é un malentendido, din, que coño, vamos secuestrar a emisora. Entón, Moi boa a mí idea. esta película pareceme que é unha parodia de Die Hard, pero dándolle a volta. De feito, hai un personaxe, non sei se vistes a peli, que é un personaxe interpretado por Michael Richards, o inolvidable vecino de Seinfeld, o tipo é como se fora unha parodia torpe de John McClane, incluído as escenas dentro dos tubos do aire acondicionado e demais. É dicir, é unha peli na que os terroristas, digamos, toman emisoras, son os protagonistas, pero despois pasa todo o mítico destas pelis. Síndrome de Estocolmo, relacións cos reféns, a policía intentando negociar, tal, pero todo desde o punto de vista da comedia. Isto é unha comedia hipergamberra, unha auténtica idea de olla, e eu, a verdade, é que é unha peli que vin de adulto, de feito vina fai pouquiño para este podcast, e lamento tela visto de adulto, porque si me pareceu simpática a vista hoxe en día, creo que é a mítica peli que se tivera visto con 14, 15 anos, incluso con 20 anos, me tería flipado. Sí. Tela visto tarde para que entre, digamos, ese ranking. Pero unha peli moi simpática. A única pega que lle poño é que só a topei, porque non está en ningunha plataforma de streaming, só a topei dobrada e a dobraxe é moi mala. Pareceume unha dobraxe moi cutre, Canto deste de mítico loco rollo aí que durante a película. para intentar poñer como que falan así jerga e tal, pois acordemos que o que facían en Django, que os negros falaban rarísimo. Sí. Pois aquí o que fan é que estes, para que se vexa que son así, teñan a súa propia forma de falar, acaban todos os verbos ado en ao, en plan, buah, tío, te has pasado, non sei que, tal, pero dunha forma super pouco natural, que o fai aínda máis enervante. Fora diso, a verdade é que unha película que me gustou, que Sabes? co tema é unha comedia de enredo final e moi simpática. Sabes onde fixeron sí que fan moi ben eso? Na dobraxe de Los blancos non la saben meter, que é unha peli tamén da época dos 90. Aí É que esa vira en inglés, eu. pois en español descojonaste, porque a verdade é que mete unha joder, non sei, metenlle tacos moi ben metidos, non? E cousas así. E claro, penso que está moi ben feito, pero ao final, cando abusas deste tipo de expresións, porque, joder, unha peli moi taqueira, están dicindo tacos todo o tempo aí xogando baloncesto, e ao final pasa un pouco, é a primeira vez que me pasa vendo unha peli en español o que nos adoita pasar cando vemos pelis en galego, que irremediablemente din expresións que ti só podes relacionar con Galicia e che fai gracia que as diga Wesley Snipes, pois con Los blancos non saben meter, pasame iso co castelán, pero penso que está ben conseguido, e supoño que aquí tratarían de facer algo semellante, pero non lle saiu igual de ben. A mí o que máis me chama a atención esta peli, de todas formas, é que eu digo, o de, xa sabes, porque eu estou un pouco obsesionado con Die Hard, me podía pensar, boa, é unha paranoia miña o de que sexa unha parodia. Pero non, porque de verdade que hai moitas escenas que están parodiando literalmente, digamos, arquetipos da peli original de Die Hard, da do Nakatomi Plaza. E hai un momento no que o tipo que está, co que sería o Bruce Willis a peli, o tipo que está metido dentro da emisora, escondido para que non atopen os protagonistas e tal, comunícase por radio o policía que está fora. Entón, acordemos en Die Hard cando teñen esas conversacións persoais e hipertristes, profundas, de que mal me vai todo na vida entre John McClane e Al Powell, pois isto é parecido, pero está o notas entre a emisora en plan escoitando que di o policía e o policía contando como o seu matrimonio se foi tomar vento por culpa de ter a casa desordenada e tal. O sea, é como un rollo feito a mala baba, en plan para dicir, mira, isto é como un Die Hard, pero super ridículo. Eu creo que está feito a mantenta, a posta, eso. Non sei, fixo moita gracia. Como fan de Die Hard, dixen en plan, joder, é como é a clase de guión de terroristas que eu faría se quixera facer unha comedia ríndome da peli que me mola. Estou pensando... Faltaría haber metido al jefe Winslow. Oh, sí, tío. A Reginald Bell Johnson. Reginald Bell Johnson, que eu creo que tiña o traxe, a miña teoría é que era del.
Sí, claro, Eu creo que o tipo que o chamaban en plan, vamos che poñer un papel dunha película, pero por favor non aparezas vestido de policía porque non eres policía. E el chegaba ao plató, iba de policía e dicía, pois o meu personaxe é policía, a tomar viento. era así como gañaba os papéis nos castings. Estou sorprendido porque Adam Sandler, joder, no 94 non creo que fora tan famoso aínda, non? Quero dicir, nesta peli fará un pouco de papel secundario. Yo creo que nin- Dos tres protagonistas é un pouco o máis o menos importante, digamos. Tamén fai un personaxe así como de simplón con bo corazón e tal. Digamos que o peso está entre Brendan Fraser e Steve Buscemi, son os que levan así un pouco a voz cantante. Claro, porque Brendan Fraser... ese- Sí, di, Maverick. No, digo que ese año Brendan Fraser ni siquiera era todavía tan famoso como lo empezó a ser con La momia Hoyos de la jungla, digamos. Sí, O sea, estaba empezando, como quien dice. Estou aquí vendo que fixo unha peli que eu non coñezo que se chama Private School, Sí. na que, atención, porque ¡Ay, isto sí! sí con sí. repartos 90. Era el prota, Brendan sí. Fraser, Matt Damon, Sí. Chris O'Donnell, Ben Affleck, e que pode ser máis os 90 que esta película. madre mía. No, y aparte ahí era el protagonista, es verdad, sí. No me acordaba de esa película, es que pasó muy... No sé, no me llamó mucho la atención. Pero digamos que así notable, el tío lo más notable que hizo fue ya años después... ¿Cuándo fue? En el 97, George de la Jungla. Bueno, O sea, digamos que con George de la Jungla y La momia ya fue cuando despuntó, pero vamos, ahí fue... Con esta película, Bueno, y digamos, después- ahí fue ahí tal que... Dime. E despois fixo unha das súas películas, a ver, un dos meus placeres culpables, teño que recoñecer unha película que sempre me parto a caixa, que Monkey é Ball. Al diablo con el diablo. bueno, También, bueno, sí. sí. Pero reconócelo, Hay que- tenemos que reconocerlo que todos hemos visto esa película por el diablo, no por Brendan Fraser. Porque ese Bueno, par sí. de razones Eso é que verdad. lleva. Ay. Bueno, vamos logo a pasar a seguinte peli que nos trae aquí Paco Cela. Eu traivos unha peli de 2014 creada por Kevin Smith e producida por A24. É dicir que vai a ser unha gran ida de olla e é Tusk. Non sei se a vistedes, vai sobre un tipo que ten un podcast que se dedica a investigar e interrogar a xente que foi protagonista de vídeos virais en internet. Entón, o tipo que é un voo para ir a Alaska a entrevistar a un tipo que é coñecido como o Neno Kill Bill. O Neno Kill Bill é un tipo que xogando cunha katana cortouse unha perna. Entón, pasou a ser un vídeo viral porque se cortou a perna cunha katana. Entón, o tipo colle o avión, chega aló e empeza a buscar ao Neno Kill Bill hasta que alguén lle di, non, é que se suicidou a semana pasada. Entón, claro, investigar tamén... Pero se suicidou sin querer, porque quixo repetir, dixe, mira, fixen así. Non sei, pero suicidouse, entón non ten entrevista. E nunha destas atopa un tipo moi raro que o invita á súa casa e dice, vouche contar a miña historia porque me pasou algo cunha morsa e tal. Entón, o tipo vai á súa casa e, en resumidas contas, o tipo ten un trauma relacionado coas morsas e drogao cando lle está contando todo isto e está tomando nota ca gravadora de todo o que lle pasou coas morsas e cando o tipo está drogado transforma nunha morsa para que el sea a morsa que el quería e coa que ten un trauma Madre mía. e Pero pasan máis cosas. transforma Este é o nunha resumen morsa. trágico e desagradable da película. Hostia. Ostras. Es que yo... Tío, la piel cabito un pouco, non? Pero Te isla del juro Doctor que esa Moreau. película... Es que esa película yo la acabé de ver por ser Kevin Smith diciendo, por favor, esto tiene que mejorar. No, es que no hace más que empeorar. Es que es una puta mierda. Eu creo que intentou repetir o rollo que lle salira ben en Red State de facer tolemias continuadas sin sentido, que non sepas que vai pasar na película, pero lle saliu mal. Es que, ¿dónde No, queda el Kevin Smith de Clerks, Dogma y toda esa época? non che gustou entón, entendo, Paco, a peli. A ver, é visible, pero non é unha peli que vai recomendando por aí, porque no desagradable párase demasiado cando non é unha peli que empece con algo desagradable, o sea, que non é unha peli que vai a saber por desagradable. E como é Kevin Smith, pois tenlle respeto ao tipo e despois dis, pero que coño estou vendo todo o rato, pero non para ben, para mal.
O sea, non é un que coño estou vendo de guau, que guai, un tipo que se transforma en morsa, no, en plan de buah, leva media hora falando, ainda non pasou nada e de repente transforma en morsa, porque sí, de unha maneira moi desagradable. Solo tiene una cosa buena y para los morbosos de finales de los 90, principios de los 2000, que es ver a un actor que tenemos mitificado de su papel de niño contacto con el sobrenatural, que fue Haley Joel Osment en El Sexto Sentido, verlo actuando otra vez, pero al niño que se ha comido a Haley Joel Osment, porque Sí, vamos, está gordo está que no gordo. veas. Y dices, Se recorda un pouco a peli esta que lle gusta hacer do tipo da momia gordo. De Whale, claro. The Whale, la ballena, sí. Sí, sí. Bueno, la ballena, la morsa, todo ten que ver. Sí. Me gusta moito a peli porque a peli empeza co tipo facendo unha palla, non? Que sempre é unha cousa, unha boa forma, non? Pallas no cine é algo que aínda non fixemos. No, bueno, algunha igual sí que fixemos, non? Algunha fixemos. Kevin Pero bueno. Spacey en ¿cómo era la peli esta? American Beauty, diciendo después de esto todo el día va peor. Eu vexos moi a favor de Kevin Smith, os dous. Eu vou recoñecer aquí que non me gusta Kevin Smith, tío. Non sei, gústame Clerks. A min gustábame moito. Ujú. Pero Clerks é un peliculón, tío. A min gustaban as primeiras, Clerks, Mallrats, Perseguindo a Amy. Empezas a trocer un pouquiño, bueno, empezas a para min é Dogma, o punto de inflexión para mal de Kevin Smith. Pero eu creo que en Dogma fixo a desgana, sin unha boa idea. Pero, por exemplo, Red Steak, da que falei antes, é moi boa. Esa non a vi. Moi da de olla, pero moi boa. E logo non vedes como que a min funcioname o mellor como a guionista que como a director, porque como a director Sí, non parece que saiba moi ben o que está facendo Pode ser moitas que veces. pasara que empezou a ter cartos e xa non soupo ser indie. A min, sí, eso é. A min sabes a que me recorda? A estos youtubers que teñen moito éxito e lles entran cartos, pero é que eles só saben facer vídeos de YouTube. Entón, intentan facer outra cousa e ainda que teñen cartos se ve cutres, pois porque non teñen oficio para facelo, sabes? E a min ese é o rollo que me dá un pouco con Kevin Spacey, sí, Kevin Smith. Sí. Entón non sei. Mallrats déixase ver, Perseguindo a Amy sí que penso que está ben, vale, pero non sei, algo raro hai visualmente nas pelis, tío, é como cámara quieta, os tipos falando diante da cámara, non sei, parece moi amateur todo. En Clerks quedalle ben ser amateur por como é a peli, pero por exemplo, Clerks 2, joder, ten o mesmo espírito que Clerks, pero que claro, xa non é en blanco e negro, xa non tes esa sensación de estar vendo, que Clerks tes esa sensación de pouco menos que de estar vendo unha cámara de seguridade. Pero claro, como ten pasta en Clerks 2, xa fai de outro modo, xa non sei, tío. Yo estoy un poquito ahí con Foucault en el tema de que cuando llegó con Dogma quizá fue la película que mayor presupuesto le iban a dar y ahí fue un poco, a ver, sigue siendo él y se nota y mola en muchos aspectos, pero flojea en otros. Pero sin embargo hay una que tiene mucho presupuesto, creo yo, y sin embargo para mí es el sumum que dices, joder, qué bien me lo estoy pasando, que fue Jay y Bob el silencioso contraataca. Vale, esa... Pero porque é un tono xa Reparto, moi American Pie. Es que, bueno, pero es un poco que dices, ¿cómo puede haber tanta gente famosa metida en este proyecto sin insultarse unos a otros por dónde estamos aquí haciendo esto? Y dices, qué bien se lo están pasando seguro. La banda del Cli, ¿no? O mellor de todo é que meteu a J. Bob el Silencioso en Screen 3. Ah, sí, non sabía eso. Ostras. Hostia. Non Sí, sabía. sí. Que non vin Screen 3. Fan un cameo. O rollo é que Pues en Screen 3 fan un cameo eles e Carrie Fisher. O rollo é que en Screen 3 están grabando unha nova secuela de Puñalada na mesma zona na que están grabando el increíble William Halding 2 Que están filmando a primeira de Puñalada. Dogma. Ajá, é verdad. Eu creo que están filmando a primeira peli de Puñalada, Paco, non, o sea, porque eu creo que en Screen 3 é cando empezan a facer o rollo de metacine de que Puñalada é unha peli, é unha saga de en Screen 2 xa facían a primeira peli de Puñalada. Seguro, creo que en Screen 2 había a novela, non a peli, No, o libro a novela, a novela estaba escribindo na primeira,
Bueno, non sei, ao mellor sí. No, a primeira son os asesinatos e tal, e No, creo en la, que... en la segunda. Había un libro na primeira, porque No, a na perseguidora- segunda hai un libro. No. En la segunda estaba el libro y estaban empezando a hacer la peli, creo. Me parece. Pode ser. Pues, bueno, perdón. Sabedes o que me recordou o que contabas do neno Kill Bill, recordorme o neno Star Wars, non? Que No, que na segunda xa iban ao estreno da primeira película. Sí, estou vendo que na 3 están filmando Puñalada 3. Claro. Na segunda Dios. entraban a primeira escena da segunda é que están no cine, o tipo vai mexar e acerca a orella ao baño do lado e o atravesan cun Como a puñal. pirola en Scary Movie, Que non? Scary Movie, claro. Coa que ten Paco Bueno, aí, non? No fallado. Sí, Non a saque, que logo tío Tienes un signo de Scary Movie, tío. que a saca pa ensinar un parguela, non? Que se saca para usar. siguiente película, por favor. Sí, antes de cambiar iba a dicir que o tema do neno Kill Bill, do rapaz Kill Bill, recordamos o rapaz Star Wars, non? Que era un dos primeiros memes de internet da historia, non? Que foi o neno que se flipou vendo La amenaza fantasma no ano 99 por unha... e se grabou un vídeo cunha escoba facendo de Darth Maul aí, non? Con dudosa coordinación, non? E a xente lle cambiara a escoba por unha espada láser de verdade e tal. Moi curioso. Bueno, pasamos a seguinte película que temos que nos trae aquí o convidado. Contanos, Maverick. Pues yo os traigo una película muy poco conocida, como todas las últimas películas que ha salido Mel Gibson en ella, porque vamos, este es el otro referente al estilo Bruce Willis, ¿no? Películas para pagar mi jardín o mis cheques. Bueno, del año 2022, bastante reciente, es una película llamada Secuestro en directo. Como os digo, así de primeras no os va a sonar de nada. Una película dirigida por un tal Romuald Boulanger, ni puñetera idea de quién es este hombre, y el género que Google lo menciona es género de acción, suspense, ficción criminal. Y las notas que hay en las webs de estos de cine suelen ser bastante bajitas para esta película. Pero bueno, ¿por qué la traigo al programa? Porque es una película de un thriller, digamos, o una especie, ¿cómo lo podríamos llamar? A ver, ¿la habéis visto alguno de vosotros tres? No, la verdad que no. Vale, bueno, pues es una película en la que Mel Gibson interpreta a un locutor de radio llamado Elvis, mira tú el nombre, muy bueno, que se dedica a hacer un programa nocturno que empieza, pues no sé si sobre las 12 de la noche, 1 de la mañana o algo así, y se tira toda la noche hablando con gente. O sea, la gente llama al programa y empieza a contarle sus mierdas y él pues aconseja. En cada de noche. Sí, bueno, algo así, pero a lo bruto, ¿sabes? Porque a veces, rollo, le dicen, mira, me pasa esto y yo no sé qué hacer. Y dice, pues vete a tomar por el culo y empiezas a hacer algo con tu vida, ¿sabes? O sea, el tío es bruto y directo y sádico si le da la gana. Bueno, pues el tío lleva un montón de años, es la supuesta estrella de la emisora, pero no saben si la cosa va a seguir mucho porque la radio no interesa a mucha gente y él sigue siendo de la vieja guardia, ¿no? Que quiere hacer las cosas a su manera y que nadie le toque nada. Y es un poco como que de repente esa noche en la emisora pues pasa algo y parece que van a secuestrar a gente o empieza a haber alguien que empieza a matar gente y claro, todo esto el tío pues es como que está hablando con esa persona a través del teléfono y tiene que estar un poco siguiéndolo el juego del gato y el ratón en la emisora mientras la audiencia lo escucha. Y bueno, es un poquito eso, sin entrar en spoilers, porque así no os destripo nada, porque la gracia está en todo lo que puede llegar a pasar en ese programa. Pero es un poco lo que decíamos antes en varias películas anteriores. El poder de la voz y el poder de lo que transmites a la gente con la voz, hasta dónde puede llegar. Tiene algunos actores conocidos, por ejemplo, el hermano de... Mira, hablábamos de Scream, era de Scream, el Matt Dillon, el que salía en Scream, si no me recuerdo mal. Creo que non me suena. O era uno de estos. No, bueno. Matt Dillon, recuerdo de Sensación de Vivir, cuidado. De ahí. Bueno, yo de Algo pasa con Mary, pero bueno, eso es otra historia. Es verdad, detective. Pues en esta peli sale su hermano, Kevin Dillon.
William Moseley, que es uno de los que salía en los Juegos del Hambre, si no recuerdo mal. Y a mí uno que me hizo muchísima gracia, que hace de tío de la limpieza de la emisora, que es Enrique Arce, que así de primeras mucha gente no sabrá quién es, pero si os digo que es el director del banco de la... No, joder, ¿cómo era? De la fábrica de la moneda y timbre de la Casa de Papel, el gilipollas. No fastidies, en serio. Se en gilipollas esta de peli. de la Casa de Papel, pues sale aquí con Mel Gibson, mano a mano, sí, haciendo de tonto, Madre cosa mía. que se le da genial, que dices, bueno, venga, va, otro más. Claro, é que estou vendo que a peli é producida por Netflix. Entón, claro, debían de ter en plantilla o tipo este das dúas temporadas de Netflix de La Casa de Papel, dixeron, pois a ver, que métede aí que leva tempo sen facer nada. Pues puede ser, pero vamos, en fin, que tampoco aporta mucho. Pero bueno, la película es entretenida, tiene giros que no te esperas en algún momento, pero sobre todo es eso, el poder de la voz y de lo que puedes llegar a hacer con eso y cómo convencer o cómo... Es que no quiero decir mucho más porque es que si no os destripo cositas. Sabes a que estáme recordando, o sea, non a vin, igual estou moi equivocado, pero por como a contas, estáme recordando a unha peli que non sei se coñecedes de George Clooney, que é como un tipo que é presentador de televisión dun programa como que dá consellos de inversión. Ah, sí... No, o sea, esa na que é un suicidio en directo. No, Non me acordo que é un suicidio na de George Clooney. É como un tipo que lle secuestra o programa porque lle fixo caso nos consellos de investir e perdeu todos os cartos, non? Sí, pero va por otro lado. Porque es un poco de... Un pouco Joker. Es que no te podría decir así sin que la hayas visto como definirlo, porque es como de ¿a quién vas a hacer más caso? ¿Al locutor? ¿Al asesino? ¿A su entorno? ¿Sabes? Que son muchos giros que te pega la película. Evidentemente, a lo mejor juega con eso demasiado y cansa, pero no sé, la verdad que es entretenida. Tiene así un punto entretenido para pasar un sábado por la tarde, por ejemplo. Moi ben. Bueno, Pois a verdade é que me tuvo boa pinta, velle dar unha ollada. Ha de estar en Netflix, supongo, se é producida, pois se non a sacar do catálogo. Yo creo que ya no está. O sea, a lo mejor es del estilo de Netflix de Estados Unidos, pero en España Netflix no la tiene. De hecho, Vale. voy a mirar a ver en qué plataforma está ahora mismo. Apple TV. Bueno, que o teñen 7 persoas. O mellor. Sí. Entón... Bueno, está en Prime Video también, según lo que pone aquí. Pero en Prime hai que ter cuidado, que a veces che pon que están en Prime, entras en Prime, destas que están en Prime pero siguen sendo de pago, sabes? Ya, sí, tamén. Bueno, vou vos falar eu de Talk Radio, que é unha película de Oliver Stone que eu descoñecía por completo, película do ano 1988, e a verdade é que me molou moito. É unha peli que non recomendo, se o mundo da radio non te interesa, non a recomendo, pero se te interesa o mundo da radio parece moi recomendable, tío. A verdade é que me molou moitísimo. Un pouco, bueno, un pouco semellante o tipo de programa de radio que nos plantexan, un pouco semellante o que decías ti agora, Dani, non? Eu de feito estaba vendo e dixen, joder, isto é la parroquia del Monaguillo, la película. Un pouco, porque, quero dicir, para que non coñeza la parroquia del Monaguillo, era un programa que se emitiu en Onda Cero hai anos, que basicamente era, vos coñecedes bueno, o que comentou antes aquí Paco, non? Encarna de Noche, ou Hablar por Hablar, ou algo así, destes programas que había tarde pola noite, que a xente chamaba e contaba testimonios ou dicía a súa opinión sobre algo, non? Eran todos como un locutor moi comprensivo e tal. Pois a parroquia del Monaguillo era, a xente basicamente chamaba a eles, metíanse a dolor co tipo que chamaba, non? Pois isto é un pouco así, non? É un locutor que ten este programa en nunha emisora, unha especie de emisora local ou estatal, o mellor, bueno, el fala moito dos meus ouvintes de Dallas, non? Porque en Dallas a película. Entón chámano pola noite a xente de, pois eu penso que estou farto de que pase isto porque o alcalde non sei que e tal, ou
estou farto de que este país non sei canto, tipo, métese con el, non? Empeza a chamarlle a ver unha pelea antiga, moitas veces métese con el en plan, non serás un marica, non? Ou cousas así, non? De tamén Sí. unha pelea antiga, non? Deste rollo. Pero é un locutor como moi agresivo, pero como con moita gracia, non? Entón o seu programa ten moita fama. O actor que escolleron para facer deste locutor non o coñecía, pero é un casting mallado. O tipo ten, vina en versión original, o tipo ten unha voz de radio increíble. E ten unha soltura no discurso cando está falando pola radio, non como respondendo ás chamadas e tal, que vale, que non é, seguramente sexa guión, non sei se é unha interpretación, pero ainda así é bastante increíble. E logo o que fai, digamos, de director da emisora é Alec Baldwin, así en actores así máis famosos. Preséntanos sí, e tamén sae que é o seu técnico de son, que non me sabe agora mesmo o nome, pero é este tipo que saía en Scrubs, que era o... non sei se sabía des Scrubs. John C. McGinley. Creo que sí, que saía tamén en Traballo Basura, non? É secundario en moitas pelis míticas. Yo tengo que decir que el prota de Tal Radio es nada más y nada menos que el que le plantó cara a Steven Seagal en la segunda parte de Alerta Máxima, la del tren. Ostras, non tiña ni idea que... Es que es muy palomitero de Steven Seagal. Eu da segunda pouco me acordo. Como non sale ninguna puta dun pastel. Por certo, Paco, é xudío o locutor de radio aquí tamén. Paco, por favor, que non nos cancelen. Estou mirando aquí Eric Bogosian. Pode ser que se chame o... Sí, este que tío. por cierto hace del tío que entrevista al vampiro en la serie de Entrevista con el vampiro, esa actual de ahora. Ah, ostras, pues non... Hablando de series que adaptan películas míticas. Tal cual. Pois estou lendo aquí, por certo, que non o sabía cando vin a peli, pero estou lendo aquí que Eric Bogosian é o autor do libro no que está baseada a peli tamén. No O sea, jodas. que se cadro fulano era locutor de radio de verdade, Pero, por eso... Entrevista con el vampiro está basado nun libro de Anne Rice, non de... No, hablamos de la película de Tal falamos Radio. de todo, bueno, de todo el rey. Sí. Obra de Eric Bogosian, libro de Stephen Singular. Bueno, Vaya apellido. preséntanos a este tío, non? Un tipo moi agresivo, que ten moito éxito, pero que tamén desperta moita animadversión, porque o tipo humilla a xente co chama, e ademais ten ideas moi radicais, que non as ten de verdade, pero moitas veces as di por joder, por epatar, non? No programa de radio. Este estilo de radio, pois, chega un pouco, este éxito chega a ouvidos de un sponsor importante que quere facer deste programa un programa de cobertura nacional, non? Ele é moi escéptico ante isto porque é un rollo de vale, pero non me quero vender. E os tipos dicen, tranquilo, non pasa nada. E cando parece que está o contrato feito, parece que hai algo que lle din, non, todavía non imos firmar. Por problemas que non sei que, pero o tipo sospeita que non queren firmar porque queren que o tipo se venda, que deixe ese estilo, non así agresivo. E o tipo, a noite, naquel xa pensaba que iba a sair a nivel nacional, non pode sair, pero están aí os sponsors que o queren poñer a nivel nacional. Ese día, por rabia e tamén por unha declaración de intencións de que isto non vai cambiar, fai o programa máis bestia que é capaz de facer, non? É como que sube a roda 11, como dirían os de Spinal Tap. E claro, o facer iso ten unhas repercusións, non? O tipo empeza a discutir co seu propio equipo porque está sobrepasando límites, non? Do que de insultos, hai un tipo que o chama drogado, e o tipo invita a vir á emisora, e o mete aí na emisora, non? É como toda unha tolería,
e que todo se vai facendo máis agresivo, o tipo, a medida que pasa esa noite ese programa, ves que vai enemistándose co seu propio equipo, que se vai enemistando ca súa moza, ca súa exmuller, non? É como que o personaxe o vai consumindo, non? A medida que pasa esa noite. É como unha escalada, non? Digamos, de hostilidade, na que é como que el está facendo un programa histórico nese momento, pero se lle está indo pero a coste de que a vida se lle está indo a merda, non? Está boicoteando a súa oportunidade de programa nacional, está poñendo en risco os seus compañeiros, está perdendo a confianza do seu técnico de son, de tal. Entón, claro, non quero isto todo unha escalada que ten un final que obviamente non vou desvelar, pero que me gustou moito, mantente moi en tensión toda a peli. Increíble a enerxía unha vez máis que ten este actor para facer deste locutor de radio. Para mí unha peli moi recomendable se te interesa o mundo da radio. Se non, bueno, pois é un pouco máis, pero unha peli non é un thriller tampouco, pero de algún xeito unha peli que te mantén en tensión, unha peli moi curiosa e me sorprende que non escoitara falar dela, sendo tan curiosa e sendo de Oliver Stone, non? Que é un director ademais moi coñecido. También fue la época en la que Oliver Stone hacía película por año, película cada 2 años como mucho, y veníamos de Wall Street, luego estuvo esta y luego Nacido el 4 de julio, o sea, fue un poco... Esta es la del medio que pasa sin pena ni gloria para mucha gente y sí, se quedan en fuerza las otras, diría yo, no sé. Tamén este descenso aos infernos que ten o locutor esa noite tamén en parte lle ven porque el, pese a que o programa é como é, el como é tan famoso e como ao final é un programa de opinión, el de algún xeito pensa que é unha especie de líder de opinión, e esa noite cando está facendo todo o cafre, a xente sigue chamando, empeza a decatarse de que se cadra nunca foi a súa verdadeira opinión, as súas verdadeiras opinións, ou que nunca o tomaron en serio, non? Que de algún xeito é, hostia, só me escoitan por entretemento, non me, é tamén unha cousa da que se vai decatando a medida que pasa esa noite, e que lle fai aumentar a rabia, lle fai aumentar aínda máis esas ganas de todo tomar polo cu, non? Completamente. Pois un pouco sí, sí que é un pouco ese rollo de Jiménez Los Santos. Xa vos digo, a min sorprendeume, gustoume bastante a peli, recomendaría. Ademais, penso que non é unha peli moi longa tampouco, sendo desa época. Bueno, chégalle, 110 minutos, pero me gustou, estuve como moi non collín o móvil, en definitiva, estuve en tensión vendo a peli, e para mí moi recomendable. Bueno, chegamos ao final da lista das roldas que teñamos hoxe pensadas, pero temos anotadas algunhas mencións que queríamos facer, non? E gustaríame empezar por unha que é El quinto elemento. Xa falamos moitas veces desta película neste podcast, así que non vamos falar máis, pero eu, como amante da radio, gústame moito imaginar un futuro no que hai viaxes espaciais, sin embargo a radio sigue sendo un medio relevante, non? Como nos plantexa El quinto elemento con ese Ruby Rhod, non? Interpretado por Chris Tucker nesa película. Temos máis cousas, como temos anotado El discurso del rei, que é unha película que eu non vi, non sei se vos queres falar un pouco dela. Eu non a vi tampouco. Eu vina. Basicamente a peli céntrase en un logopeda enseñándolle a un rei Tatexo a pronunciar ben porque ten que facer un discurso durante a Segunda Guerra Mundial, básicamente. E ten que facelo pola radio. Despois nómbranos Sir, en plan, moi ben, fixécheme falar ben, ora eres Sir, Sir logopeda. Que ben fala agora, da gusto. Había algún político a día de hoxe que boa falta lle había facer tamén. Temos apuntado tamén La Guerra de los Mundos, pero non tanto pola película de La Guerra de los Mundos, máis polo evento que ocorreu con respecto a esa novela, non? Que isto penso que notaches ti, Paco, se o queres contar. Sí, non sei ata que punto é leyenda urbana, porque din que fixeron a ficción sonora de La Guerra de los Mundos e algún yanqui se creu que era verdad que viñeron os
os aliens a atacar. Sí, a ver, la historia fue de que Orson Welles... Era Orson Welles. Claro, estaba haciendo claro, era Orson Welles. Claro, tú imagínate, antes de hacer el cine, que se metía con el tema de la radio, que lo hiciera tan bien como el tío sabía dirigir, como el tío sabía ambientar, que claro, hacía esos microcortes, ¿no? Como de, espera, vamos a pasar a un informativo, y en vez de estar locutando, contando la historia del libro de la Guerra de los Mundos, pues de repente era un avance informativo de que se ha visto cosas así, no sé qué. Y lo hacía tan real que claro, después de... Y con efectos de sonido, metían Foley y tal. Entonces, claro. Lo que dijeron fue que ya después de un tiempo, de unas horas, que estaban gente llamando a la emisora diciendo que realmente estaban pensándose que eso era de verdad, que cómo podían esconderse, que qué pasaba, que no sé qué, y decían, por favor, para que la gente se lo está creyendo de verdad. O sea, el poder de la radio. Este evento xa é referenciado en Días de Radio, a peli de Woody Allen da que falábamos antes, porque como... E nos Simpson. E nos Simpson tamén. Tamén. Pero nos Simpson nos capítulos novos. Halloween de Simpson. E eu como simpsonista ortodoxo non o recoñezo como canon, pero sí, hai un momento de Días de Radio no que ocorre isto, que hai unha rapaza que está tendo como unha cita cun home e van escoitando na radio no coche e cando escoita isto o fulano sae por patas, non? Pensando que ademais por parte de Orson Welles foi unha cabronada especialmente intensa porque, joder, se me dis, que estaba adaptando a novela, pero que a novela é no século XIX, non existe a radio cando a novela, de feito sí que hai crónicas periodísticas e tal, pero son escritas, que era vale a excusa de no, eu que estaba facendo aquí estaba facendo como se fora a transmisión da radio directo da novela porque non existía radio na época que a novela Da igual, teños dereito, falto lle dicir. A min recordame un poquinho aquel fío de Twitter de hai moitos anos de del jueves, ou como se chamaba este home, Bartual, Manuel Bartual, sí. Foi unha historia bastante mítica fai anos, un dibuixante del jueves inventaron unha historia pero no en Twitter fora colgando, no Twitter, sí. Como se fora unha cousa que lle pasaba de verdade e tal, en plan, isto é rarísimo, non sei, o sea, era unha historia super paranoiante e o último día dixo, bueno, era todo mentira, pero era porque era así unha historia así de ficción. A historia era como que él se confundira a volvendo da praia ao seu hotel ou algo así, estando de vacacións, que se metera nun hotel, pero que o hotel era exactamente igual ao seu, pero non era o seu. E vía como copias de todo o que el tiña no seu hotel e de todas as persoas, pero non era o seu hotel. Era un rollo así, sabes? Joder. Estaba moi ben, eu recordo, estaba moi ben escrito o fío ese, era moi guai. A ver, chegou un momento que estaba claro que era ficción. Eu seguiro. Bueno, que máis? Alguén escribiu aquí frikis buscan incordiar e teño moitas ganas de saber eu FBI, frikis buscan incordiar, esa gran película española feita por botádeme un cable, que non me acordo como se chama o friki este. Sí, o Cárdenas. Que non deixa de ser unha peli feita a posteriori do que fixaron na televisión cos frikis televisivos, pero que esos frikis televisivos derivaban dos frikis da radio que primeiro tuvo de entrevistar a peña pola rúa random e rara. Entón digo, pois vou falar de... Hai que facer alusión a esa cousa na que casi lle rompen a columna vertebral a Paco Porras. Madre mía. Un día había que falar de pelis basadas así en realities e tal, como Gran Marciano, ¿no? Que cousas así. E despois xa no terreo das series, a mí personalmente gustaríame falar de Frasier, non? De simplemente recomendala, non? Frasier era un psiquiatra, pero que tiña un programa de radio no que a xente chamaba e trataba de axudalos, non? Unha serie moi mítica dos anos 2000. Tamén parodia nos Simpson na época boa. Sí, porque Fraser, o actor que fai de Fraser, é o que lle pon a voz a actor secundario Bob na versión original en inglés. E o irmán de Fraser na serie é o que lle pon a voz o irmán do actor secundario Bob en original. Entón fan ás veces referencias a Fraser aí.
nunca vin Doutor en Alaska, pero se non menciono Doutor en Alaska, o noso amigo común Javi Dani mataríame, Sí, que o locutor de radio Doutor en Alaska tamén é... es Pues que no sé. ahí es un ejemplo de los fans de las series de Estados Unidos. Hablas de la radio y si no hablas de Doctor en Alaska no eres persona. Porque claro, estamos hablando de un doctor que... de estos super pros, ¿no? De que está en una gran ciudad trabajando, que no sé qué. No, le destinan a un pueblecito perdido en Alaska de súper pocos habitantes, se conoce todo el mundo, la clínica es muy chiquitina, no sé qué. Pero claro, ¿cómo se entera la gente en ese pueblecito de todo lo que pasa? Por el locutor de radio. Entonces la radio ahí es súper importante, es súper clave. Y no es el prota de la serie el locutor, ni mucho menos, pero es un personaje secundario. Pero es que la radio al final forma parte de la columna vertebral de la serie. Pues, mencionaría tamén Solo asesinatos en el edificio, que a mí é unha serie que me gusta bastante, non sei se a vistes, que vai duns veciños dun edificio no que ocorre un asesinato e deciden facer un podcast, non están de acordo coa resolución do caso que chega a policía nun primeiro momento, e deciden facer un podcast investigando dentro do edificio cal pode ser o asesinato, non? Entón hai como é un edificio no que morre moita xente, entón cada tempada é un asesinato distinto que ocorre no mesmo edificio, e parte da... Por eso se chama así o podcast, non? De nada, solamente investigamos asesinatos dentro do edificio, non? Que pasa con esta serie? Que a mí me gusta, pero me gusta porque me gusta a investigación dos asesinatos, porque o tema do podcast é moi secundario. De feito, é algo que lles achaco que, joder, non se toman nada en serio, non de, mira, acabamos de descubrir un cadáver, saca o móvil e grava aí unha frase po podcast. É como que prestanlle pouco amor, non? O que é o tema de sentarse a gravar o podcast e cousas así, joder, igual molaba que lle deran máis caña. E non sei se queredes mencionar algo máis, rapaces. Yo tengo una serie más que es bastante reciente, no sé si tiene 5 años o menos o por ahí andará, española, que trata muy bien de una mito, una leyenda urbana o la realidad que hubo en la época, corrígeme Fer si no me equivoco, creo que fue de los 90, sí, entre estos grandes locutores de radio del mundo deportivo, que no me salen los nombres ahora. Era o José María García, que era, digamos, sí, o campeón, non? O máis grande, sí. E José Ramón de la Morena, que é como a nova voz que lle empeza a comer o terreo, non? Pues digamos que Reyes de la Noche, que es de esta serie de la que os hablo, protagonizada por Javier... ¿cómo se llama este? Ay, lo tengo ahí. ¿Cámara? ¿Verdad? No, espera, te lo digo ya. Es que Javier Gutiérrez. Era otro. Javier Gutiérrez, Miki Esparvé, Alberto San Juan sale por ahí también. Bueno, es digamos que refleja un poco los salvajes que eran en esa época, la radio en esa época en España como era. Joder, verlos fumar en la emisora ya es una cosa que dices, joder, esto es otra época, esto es otro siglo, esto es otro mundo, ya no recuerdo cómo era esto. Y vamos, el machismo que había, el todo. No sé, para los que eran fans de esa rivalidad que había de locutores de radio, esto podría ser una especie de homenaje más o menos bueno de esto. Y bueno, y un mundo de la radio en nuestro país reflejado en un sector audiovisual que no deja indiferente a nadie, vamos. Moi ben, pois aquí quedan as recomendacións e aquí chegamos ao final desta entrega, non, do podcast. Moitas gracias, Dani, por vir aquí convidado. Tamén che agradecemos un pouco a apertura mental de vir a un podcast en galego, non sendo ti a persoa que empregue normalmente esta lingua por motivos obvios, pero agradecemos moito que quixeses participar. Esperamos que tamén vaya ben esa entrevista que nos fixeches, que temos moitas ganas tamén de escoitalas e, de publicalas aquí entre os nosos ouvintes.
E nada máis, moitas gracias Fuco, moitas gracias Paco, vémonos moi pronto seguramente, xa veremos de que vai o seguinte programa. Así que nada, ata a seguinte, pasadeo ben.